Amigas, amigos, familia celtista, buenas noches. Ahora sí, ahora parece que sí, después de los primeros problemas técnicos iniciales. Recurrentes últimamente, cambio de compañía. A ver qué pasa, quién está pisando el cable. Podría ser perfectamente González Fuertes. Pero pese a todo, aquí estamos, al igual que el Celta, sobreponiéndonos a un señor calvo con una tarjeta en la mano, que no fue capaz de hacer que el Celta nos llevara 3 puntos de ese partido contra el Sevilla en Balaídos. Hablaremos hoy de todo lo que nos dejó el partido, polémicas, goles, estados de ánimo, futbolistas, suplencias, titularidades y por supuesto de lo que viene, Las cuentas de la lechera, va a empezar a ver que sacar otra vez la calculadora. Oye, este tal, este cual. Bueno, viene siendo un habitual, ya lo sabéis. Cada jornada echarle un ojo a los vecinos. Y también ver cómo nos va a nosotros mismos. Hombre, pues si es ganando, pues mucho mejor. ¿Qué queréis que os diga? Es lo lógico. Pero... el Celta es una cosa muy seria. Es una cosa muy seria. Yo no sé si ser... Bueno, sí que lo sé. De hecho, sí que sé que va a ser este año. El que vamos a cabalgar por Europa adelante como cuando iba en el instituto y... iba a las 7:30 de la mañana, 8, contentísimo porque le habíamos ganado al estándar de Lieja y no había nadie del Celta en mi clase, iba yo contento un viernes. Y vamos a volver a esas, amigos. Yo quiero pensar que sí, porque con un jugador menos, con una defensa con una media de edad de ¿qué? 20, 19 años y con mucho orgullo, el Celta vuelve a ganar a un equipo como el Sevilla. Qué poquito Sevilla. Hablaremos también, ¿eh? Qué poquito Sevilla. Ostras, pobriños. Bueno, pobriños no, qué carajo. Pobriños no, pero la cosa mete miedo. Ya sabéis, nos meteremos en tertulia, por supuesto, rapidísimamente para analizar con nuestros queridos contertulios todo lo que nos dejó este partido y todo lo que se viene, que creo que es todavía más importante. Y se viene ya, porque estoy pensando yo a ver cuándo hacemos postpartido. Pues igual hacemos reaccionando y postpartido al toque, porque si no me va a cuadrar un poco a desmano. Que jugamos en Anoeta en 2 días, que esto no para. Oye, antes de nada, saludo afectuoso
É distinto cando entro no estadio eu veño a verte, será porque te amo. Con unha fouteza seguimos pelexando, o meu orgullo sempre estar animando. A tradición de estar aquí berrando, con corazón vou, será porque te amo. Celta, Celta nada máis, seguimos alentando, vimos meu Celta verás, juntos imos sumando. Sei tanto canto por ti, un sentimento celeste que nace, que crece dentro e fora de mí. Aquí está. Atención. Lo que estoy haciendo es un poco cutre, ¿eh? Es que no sé cómo se llama. Lo siento. Lo siento muchísimo. Afectuoso saludo a esta señorita de aquí, autora de la letra de esta canción, y que vino a decirme no que le pasara un bizum por estarle robando toda la temporada la canción cada vez que ganamos, sino que muchas gracias por utilizarla. Muchas gracias a ti. Muchas gracias a ti. Qué fenómeno, sí señor. Oye. Y creo que no tienen que ver al menos tanto con la canción, pero acompañado de este buen hombre también. Aplausos para él. Fenómeno los dos. Fenómeno los dos. Temazo, palo. Palo absoluto. Yo pensé en hablar a alguien en plan, oye, ¿os importaría que tal? Me digo, uy, no me salta el copyright. Bueno, seguiremos tensando esa cuerda. Y al final, final feliz. Final feliz. Amigos, ¿qué? Final feliz. Hablando de final feliz. Vamos a ver. Vamos a ver porque ya se está... ¿Qué pasa aquí? ¿Qué pasa aquí? ¿Cómo que 1-1? Budimir. Madre mía, este tío va a llegar a 20 goles, ¿eh? Primera división. Clasificación de la liga a esta hora de la noche, 22:54. 21:54 en las Islas Canarias. El Celta es séptimo clasificado, 2 puntos por encima de Rayo Mallorca. ¿Qué quiere decir eso? Que a ver qué pasa con Osasuna, pero especialmente que la Real Sociedad empiece a decir adiós al Celta. Son 6 puntos ya de diferencia los que tienen Celta y Real Sociedad. Se enfrentan la próxima jornada y puede ser todavía más grande la brecha. Yo creo que no les va a dar para llegar. Lo de Imanol ya, la verdad, es triste incluso. Se hace un poco triste. Pero aquí estamos. 49 puntos en 35 jornadas. Mismas victorias que derrotas. Y ganaron Rayo y Mallorca a Real Valladolid y Las Palmas, si no me equivoco. Y seguimos igual. ¿Pero qué pasa? Seguimos igual de distancia con estos dos y con una jornada menos. Importante. Con una jornada menos, como bien dice por aquí a Pauseco, a pesar de González Fuertes, del cual tendremos que hablar largo y tendido, me parece a mí, porque lo de Anoeta veremos cómo sale gracias a este buen tocayo. Jorge Paz, matemáticamente 54 puntos en Europa, pero probablemente 52-53. Vamos a quedarnos con esos 52-53 que dice Jorge Paz. El Celta tiene 49, es decir, le faltan 3 o 4 puntos que debería conseguir entre Real y Arena este martes. Próximo 18 de mayo, Celta Rayo Vallecano en Balaídos. Y despedir el año el 25 de mayo en Getafe. Después hay que ver el color de la competición, que eso es algo que, bueno, ya sabéis que hemos debatido bastante a lo largo de la temporada, en este tramo final también, por supuesto, y que creo que no acaba de haber consenso, ¿eh? Yo soy mucho de la naranja, lo siento, es que no me va a entrar otra cosa en la cabeza. Y mira que hemos tenido aquí tertulianos afines a la verde, ¿eh? Pero yo es que soy de la naranja, lo siento. Jorge Paz dice que matemáticamente 54 puntos en Europa.
Al Celta le quedan 5 para esos 54 puntos. Repartidos en una victoria contra el Rayo y 2 empates frente a Real Sociedad y Getafe. Podría ser. Podría ser. Cando dixestes antes do Barcelona cantos puntos facíamos, eu dixen 12. Levamos 6 e quedan 9. E te llamaron loco a Pauseco. Te llamaron loco. Yo entre ellos. Cando dixestes antes do Barcelona cantos puntos facíamos, eu dixen 12. Antes do Barcelona. Hombre, no. 12 bien podemos hacer en 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 jornadas. Sí, hombre. ¿Tú crees que fue así a Pauseco? Sí, hombre. Yo no creo que nadie te fustigara por... Ah, bueno, pero igual para baixo incluso. ¿O no? No lo sé que estamos. Los Orate, boas noites. A Noeta é moi jodido, por moi mal que estén. Son un equipazo. A Noeta é un campo históricamente jodido. Pero, se hai un momento para meterlle mao a Real Sociedade, sin dúbida é este. Gañaron a Las Palmas, gañaron o Pucela. E se non fora equipos en descenso, non gañan un partido de Liga desde o 9 de febreiro. Porque ahora mismo están en descenso Leganés, Real Valladolid y Unión Deportiva Las Palmas, ¿no? Conference é mellor para ir medrando. Pero vamos a ver, querido Dede, ¿cómo vas a decir semejante estupidez con ese color en tu foto de perfil? Si lo dice Jaime o a Pauseco me parece hasta lógico. Pero tú con ese color me vas a decir que prefieres la Conference. Qué barbaridad. Bueno, amigos, la situación es la siguiente. Estamos a la espera de nuestros queridos tertulianos. Uno posiblemente esté en casa de la suegra o desaparecido. Otro está viendo el Breogán y otro está comiendo chino con la familia. Ahora mismo estamos vosotros y yo. Aquí. Próximamente podremos estar más. Podremos estar menos. O menos, porque habría que cerrar el directo. Pero podremos estar los mismos, lo cual sería un poco triste. A ver si aparece la irrupción de Xorxe Paz rápidamente por el chat. Y se quiere unir al directo. Será bien recibido. Le montamos un marco en un momento. Y si Xorxe Paz va a estar activo en el chat, pues puede estar también en directo, salvar esta retransmisión después de reiniciar el router, como hice. Y darle. Y si no, pues no pasa nada. Matías Maradei, muy bien, Pablo. Ayer se ganó con huevos, como decimos en Argentina. Hablando de Argentina, Francucho Cervi. Oye, no me pareció un tío muy acertado, aseado, etc. con la pelota. Pero yo, cuando entró, dije, este tío va a entrar para correr 2 veces para arriba, 2 veces para abajo y meter 4 palos. Oye, el plan salió a la perfección. El tío está todo el año ahí a verlas venir sentado en el banquillo, viendo cómo calientan unos, cómo calientan otros, si tal echa alguna carrerilla por la banda y poco más. Y cuando te estás jugando las castañas y tiene que entrar alguien, además de Mijailo Ristic, el señor Franco Cervi, dispuesto a darlo todo por la patria. Un aplauso para Franco Cervi. Esperemos que haga lo mismo este verano cuando tenga que rescindir el contrato o buscar una salida. Pero mientras tanto, nada que reprochar. El plan salió a la perfección. Es que incluso cuando se tiró como si fuera un guepardo con una gacela encima de sabe Dios quién para cortar una contra, que se tiró pero en plancha. Espectacular. Cervi no me gusta. Pueden venderlo tranquilo que no lo voy a defender. Vaya por Dios. Saúda a miña filla Uxía, Pablo. No sé si es una broma o no. A Pauseco. Fenómeno Uxía. Grande, un saludo. Ahora va a tener una rima o algo así. No sé. Tira de alguien random o loco. Poucos pero voces generosos. Sí, eso sobre todo. Pues si tan generosos. Hombre, la gente podía empezar a hacerse miembro. ¿Por qué? Os preguntaréis. Pues porque tenemos emoticonos como la oveja Damián,
que volvió a ser absolutamente clave. El mago Hugo Álvarez, que juega mucho. El Kraken, asistencia, William Swedberg. O el Fer López europeo, además del giralcóptero. Aparece Daniel Piñeiro para lucir el miembro, que es algo que sabemos que suele gustar bastante por este chat, lo de lucir el miembro. Calendario, amigos, del Rayo Vallecano. A priori, el que más sencillo podía tener este tramo final. No acaba de ser muy convincente, pero bueno, oye, en dos equipos que son ahora mismo una braga, pues victoria y victoria, ya está, no hace falta más. Rayo Vallecano Betis, Celta Rayo Vallecano y Rayo Vallecano Mallorca. Es decir, el Rayo Vallecano va a hacer lo que quiera. Ni más ni menos. Todo lo que gane van a ser partidos a 6 puntos. El Betis seguramente ya se escape, o bien empata contra Osasuna, pero ya no sé si incluso matemáticamente le puede dar tanto al Celta como al Rayo para pillarlos. Pero ahí vamos a estar. Quedan 3 jornadas. Quedan 3 jornadas y mirad cómo estamos, por Dios bendito. Es que esto es el cuento de todos los años. Es decir, venga, sí, Europa, y luego, que se vayan todos, salvándose en la última jornada, no sé qué, y vuelves otra temporada. Y viene Tony Mohamed, y dice, venga, este sí, Europa, la otra vez no conto. Y esta vez sí, amigos, esta vez sí. Pero esta vez sí, no empeñando las joyas y los trajes de Carlos Mourinho, sino que haciéndolo con esto. Yo no sé si a final de temporada, yo no sé si en un momento que estemos aquí ya tranquilos, sin mucho debate del propio partido y tal y cual, pero tenemos que pararnos seriamente a pensar, a reflexionar, a analizar lo que se pueda, pero sobre todo a valorar lo que es que este equipo esté cumpliendo todo lo que no pudieron hacer todos esos que vienen ahí atrás, que siempre es el anhelo del celtismo desde que, bueno, desde siempre, o desde hace años, pero especialmente para esta nueva generación de celtistas, el tema de la Europa League o de ir a competición europea siempre es como el anhelo. Oye, vamos a intentar, este año sí, este año para Europa. Empieza la temporada, ganas 4 partidos de 8. Oye, Europa, a ver, las cuentas, no sé qué puede ser. Pues este año, amigos, lo van a hacer Hugo Álvarez, Damián, Carlos Domínguez, Joel Lago, Pablo Durán, Javi Rodríguez, Sergio Carreira, Hugo Sotelo, Alfon. Toda esta gente. Es que es difícilmente descifrable. La realidad es esta. O sea, va a acabar la temporada y yo voy a seguir sin entender por qué esta gente se planta en Balaídos y gana todo. Os acordaréis que a mitad de temporada decíamos, bueno, a ver si mejoramos un poco los registros fuera de casa, pero es que en casa va a ser imposible mantener esta dinámica. Bueno, pues la realidad es que en casa ganamos al Betis, ganamos a Osasuna, ganamos al Leganés, patito con las palmas, palmado con el Español, ganamos al Villarreal y ganamos al Sevilla. Y vamos a ganar el Rayo. Vamos a ganar el Rayo. Es que las cuentas son esas. Las cuentas es que equipo que viene a Balaídos, equipo que caga líquido. Se llame Rayo Vallecano, Las Palmas o Fútbol Club Barcelona. Esa es la realidad. Y entonces, pues bueno, pues ¿qué hace Twitter Celta poniéndole tweets al Sevilla y haciendo trending topic ni robando? Oye, fuera ya de bromas. Este año de verdad está muy caro ir a Balaídos. Yo tengo el abono, pero cada vez que quiero llevar acompañante me vuelvo loco para conseguir un carnet o una entrada para mi novia. Es la realidad.
y al final acaba yendo a otra grada o cosas así. Los que podáis ir al campo, de verdad, es otra cosa. Yo creo que no es la Europa League, que esos años era otra historia. Es que igual era como más coral. Yo recuerdo esa temporada saltar varias veces al campo. No sé, no sé. Esta temporada es como todo más intenso. Hay mucha gente muy subida, muy subida. Y, y no sé, creo que aún no estamos en esa. Pero redes sociales, ¿cómo está el estadio? Jugador por jugador, compromiso. Viene un tío que sabe Dios qué paridas habrá hecho en su vida como es Ilais Moriba. Mete un gol, la gente le canta Ilais, Ilais, Ilais. El tío sube una foto con el copy en gallego, le llaman Ilais de Teis. Borja Iglesias se olvida de cómo se le pega la pelota, mete 5 goles en 3 partidos, o no sé cómo vaya la cosa con Borja Iglesias. Es espectacular, es espectacular. Es muy celtada poder clasificarte a Europa cuando te falta una grada, y sí que es cierto que se nota, e incluso la experiencia de marcador bajo, ver de frente una grada vacía es raruna, pero es una experiencia. La realidad es que Balaídos hoy por hoy, yo esto sí que temporada 15-16 puede ser, y 16-17 jugar a Europa, sí, 15-16. Esto no es imposible, esto no lo había, esto no lo había. Di tú que la grada suma, lógicamente, concentrar toda esta marabunta de trastornados, tal, siempre suma. Pero estas chavalas, este señor, este niño, estos niños todos, esto yo no lo recuerdo. Yo no lo recuerdo más plan familiar que realmente esto, que es que la gente se desvive y el equipo te lo da también, porque es que el año pasado no había una de estas, no había una de estas, o había una cada 3 meses, porque la realidad es que lo que es el Celta Giraldez Benítez era todo lo contrario. Mucho menos nexo, como es lógico, pero es que además no ganamos un puto partido en casa, no ganamos un puñetero partido. Y ahora ver todos los partidos y decir, es que da igual quién venga. Se le va a pelear, da igual quedarte con uno menos, empezar perdiendo, que Yago Aspas no esté bien, tener lesiones, cambio de no sé qué, da igual, da igual. O sea, la sensación es que todos los partidos el Celta no puede, sino va a hacer cosas para ganar. Va a hacer cosas para ganar. Y yo no lo entiendo, ya lo sabéis. O sea, llevo todo el año dando la matraca que no lo entiendo. No entiendo por qué Pablo Durán, después de jugar en el campo del Choco, del Barco, es que ni del Barco, es que yo creo que ese tío en preferente no venía a jugar ni a Valdeorras, que le quedaba lejos. Y ahora define, corre, presiona, le pegan un palazo en la costilla, se va en camilla y al salir el partido está perfecto. Es que son cosas de decir, te tiene que salir todo bien. Te tiene que salir todo bien. Este partido que ganaste en el 95 porque un gol en propia o una mano tonta. Todo eso hay que... O sea, los equipos que van así necesitan muchas de esas. Y el Celta no está teniendo tantas. Recuerdo más easy o por poquito, por tal, que no. Ay, qué suerte tuvimos, ay, qué tal. Mira, nos beneficiaron esta vez. Y ahí estamos, ahí estamos. Joel brutal, Rochi. Joel Lago, por favor. Pero es que, vamos a ver. Pero es que Joel Lago... Aún vi este vídeo hoy. Vosotros mirad dónde estaba Joel Lago este verano. Si es que... Este tío ha jugado muy bien contra Mbappé, contra Lewandowski, contra Tierno Barry, contra quien sea, Luque Bacchio. Bueno, pues venga, Luque Bacchio, toca Luque Bacchio. Quiero enseñar el vídeo, ¿eh? Es que es de coña, es de coña. Y por no hablar de Fer López, ¿eh? Por no hablar de Fer López, que no jugó, pero no por eso hay que olvidarse del bueno de
de Ferlo. Vamos a ver. Oh, es que claro, me queda muy atrás ya. Me queda muy atrás. Aquí está este tío. O sea, vosotros igual no entendéis la dimensión, pero para mí lo que es un club de casa, de intentar dar paso a paso tal, como es la U de Ourense, lo comparo con el Celta y me parece una pachanga, lógicamente. Pues el 14 de agosto, ahí estaba este tío. Ahí estaba. O sea, yo me pongo a ver estos vídeos que grabé yo un día de verano de partido de no sé qué. Veo esas notas ahí atrás y digo, pero, es que estaba en estas pachangas, realmente. Pero este y todos. No lo entiendo. No lo entiendo. Lo siento, no lo entiendo. Delirios, que se acabó la tercera ref y me siento un poco vacío. Lógicamente. Oye, os voy a pasar el Twitter que estamos en directo. Nos vamos a meter a tertulia, si Dios quiere. Si Dios quiere. A ver, os paso el tweet. Sí. Me cago en Dios. Eu que rillei a Danilo con 4 colegas no campo, ver iso faime chorar de alegría. Getafeamos perficientemente. In Claudio we trust. 100% de acordo en Danilo. Todo gracias a Claudio. Consigue chegar a eles e convencelos de que poden. Pues estoy muy seguro de que en ese convencimiento de jugar incluso un poco con la inconsciencia de algunos de estos chavales, tanto Claudio como todo lo que rodea a Claudio, que no hay que olvidarse, tienen que tener muchísimo que ver. Y que tú vayas ciego con un tío que tuviste jugando en el campo del Tarazona, era tu entrenador, fuiste subiendo juntos y es tu padre, literalmente. No lo sé. Dadle yo like, hostia, ahí está. Dadle yo like. O dadle yo like también o tweet de que estamos en directo. Digo yo, ¿no? Estaría bien. A ver, amigos, amigas, amigues. Nos faltaba por ver, perdón. Nos faltaba por ver el calendario rapidísimamente del Real Club Deportivo Mallorca, que las vibras que me dio el Mallorca no son nada allí. Nada allí. Real Madrid, con poco ya que hacer con su vida, el Real Madrid. Getafe y Rayo Vallecano. El Valencia, cuidado. Estáis en esa vosotros. Estáis en... ¿Sí? Valencia 45 puntos, a 4 del Celta. Valencia. Alavés, Athletic y Betis. No sé, Rick. No sé, Rick, parece falso. No sé, Rick. Ricky Rouchi, La dupla de oro. ¿Os acordáis que el otro día os dije que había conocido a Ricky y a Rouchi? El Valencia lo tiene jodido, pero va como una moto. La realidad es que va como una puñetera moto. Es que el último partido que perdió fue el 22 de febrero. No pierde un partido desde febrero. El Valencia, el fútbol es una cosa... Es una cosa muchas veces inexplicable. Desde luego que sí. Tengo una Real Madrid, poca broma. ¿Quién creéis que desciende? Pues yo creo que se puede quedar así, la verdad.
Yo creo que puede quedarse así fácilmente. Creo que al Sevilla no le va a dar para verse tan apurado, pero a la vez yo creo que compite. Leganés puede ser. Y luego Las Palmas lo veo difícil. Lo veo bastante difícil lo de Las Palmas. Lo veo bastante difícil. Pero bueno, veremos. Oye, que se maten. A mí que me contas. El descenso. Yo no estoy para el descenso. Lo siento. Yo estoy pensando en cuánto le podemos recortar aún al Atlético de Madrid. Ya estoy en eso. Pablo, ¿cuál es la situación tanto de Tincho lateral izquierdo como el noruego extremo derecho? ¿Están para primera ya? Te pregunto, porque al ser argentino, info sobre canteras es muy limitado. Pues es raro, Matías, es raro. Lo del noruego yo creo que atiende más a un proceso de adaptación normal de fichar un jugador que lo fiches y ya tienes un poco una hoja de ruta con ese chico. Y lo de Tincho a mí me sorprendió. Yo lo veo verde, pero veía verde a muchos más que no es que sean verdes, es que están más maduros que no sé. A mí verde me parecen que están todos, pero luego llegan y no están verdes. O sea, me parecen grandes jugadores en su categoría. Lo quiero extrapolar a tener delante un jugador de primera división y me parece muy difícil que rindan. Y llegan, titular el primer día y rinden. Pues ya está, pues por eso yo no tengo ni puta idea. Pero de Tincho sí que me sorprende porque pensaba que era el próximo, también por necesidad en cierto tramo de la temporada, y no llegó, de momento no llegó. A ver qué pasa con el bueno de Tincho Ourensano. Aquí somos de Tincho. Pero vamos si somos de Tincho. Bueno, a ver, que os estoy pegando aquí una brasa. ¿Qué brasas soy? Dios mío querido, qué brasas. Voy a estar aquí cantando. Ah, por cierto. ¿Cuántos de aquí seguíais el podcast Celeste? Seguro que aquí todavía hay gente que seguía el podcast Celeste. Y que recordará, nada más ni nada menos, que la sección que este buen hombre protagonizaba en las calles, ya no solo de Vigo, sino de Madrid, incluso llegó a ser, que es... A ver... que le voy a llamar exactamente igual. Ahí está. Mira qué joven y lozano. ¿Vosotros os acordáis de esto? ¿Alguien se acuerda de esto? Mira Javier, con Yoshi de los Suaves. Bueno. Ojo, Metropolitano 4-1, día duro este. Día duro. Deportivo, espectacular. De un partido bastante quieto. Esta escena me hace mucha gracia porque este es mi amigo y este también. Y mirad el puto panoco que hace. Lo que Bueno, pues no tenemos micro, tenemos móvil robado a la señora y volverá. No solo volverá, sino que os doy un pequeño anticipo. Espectacular. Yo creo que no hay mejor forma de dar entrada a nuestro... Mañana subido. En principio mañana subido. Ahí estará. Creo que, como digo, no hay mejor forma de dar entrada a nuestro querido invitado, un hombre familiar, un padre de familia, con unos retoños muy bien educados y muy bien fidelizados a lo que es el Celta. Ni más ni menos. Saludamos, a ver, en riguroso directo. Uy, ya se me está haciendo la cámara, me cago en la... Al señor Alex. Buenas noches, Alex, ¿cómo andamos? Buenas noches.
Ai, esa voz. Ai, esa voz. Bueno, ven. Onte sabiste que non tiña voz e hoxe tiña que adestrar un partido a mañá e viñeron os rapaces dormidos e gritei máis da conta e estou ya Inda por riba. para os retiros. Bueno, para o retiro non sei se deixamos o pobre Sevilla, porque a verdad que é que tela. Falábamos onte ao salir do partido do que foi ese éxtasis, eu creo que lle podemos chamar. Eu foi un dos partidos que máis disfrutei sin duda do ano en Baleidos. Non sei se o que máis, pero pode estar aí. Probablemente polos acontecementos do partido quedar con 10 na primeira parte, de seguido empate. A priori o Sevilla iba a crecer no partido e foi un cúmulo de todo, o sea, ten moitísimo mérito o partidazo que fixo o Celta, moitísimo mérito, pero Sevilla tamén puso da súa parte porque é unha vergoña dar o rendemento que deron, pero eu creo que da igual que eu non estive no podcast da semana pasada, eu creo que eu estou en bastante desacordo coa maioría da xente. No Bernabéu creo que fixemos un moi mal partido, a reacción foi que o Madrid deu todas as facilidades do mundo, o sea, eu non creo que foise mérito noso, porque se o Celta está medio ben, ese partido se gaña. Pero que fixeron onte sí que trabajazo brutal. Dende o primeiro, que Claudio, ata o último xogador que saiu. Mención especial a Cervi, porque levaba sen xogar dende Xaneiro. Coa Copa Mendizorroza creo que tamén e tal, moi ben, o sea, compromiso zen. Pódense criticar o que queiras, que agardábamos máis que lo así, pero dá todo o que ten e é un placer. Aínda que non houbésemos ganado, é un placer vivir este Celta. Eu nunca tive dúbidas, eu mamei Celta na UEFA, mamei o 7-0 ao Benfica, o 4-0 a Juventus. Ano dulce. Ollo. No. Non se escucha, Alex. Espera un momento. Ostra, pois eu sí que o escoito. Vale. Espera, porque véxote parado. Pero escoítote. E os demais non te escoitan. A ver, agora. Hola. Conference League. ¿Cómo? Conference League, ¿cómo? ¿Se me oye? Ahora sí, decidme que sí. Vídeo congelado. A ver, ahora vexote moverte. Eu polo menos escoito. Como non se escoite, non sei de que vai. Ahora sí. Vale, aí estamos. Decía Alex que a cousa está para disfrutar. Lóxicamente o tema de Europa é un obxectivo que sabe moito mellor as victorias, pero tú ir a un partido aislado é como Black Mirror, ver un capítulo aislado, pois entretenche.
Pois neste caso ir a Balaídos é un dos plans máis que pode facer cualquier persona, celtista, non celtista, aficionado ao fútbol, o que queiras. Vívense tantas cousas. Vívense cultura galega, vívense celebración de fútbol feminino, vívense reivindicacións políticas, vívese de todo. O sea, é unha ciudad dentro dunha ciudad. Cando as cousas van ben, pois é un gusto. A realidade é que, bueno, fútbol, pois fútbol, patadas, pelota, gol, todos para casa, saltar, acabouse. Pero hai moita xente contenta nese campo. Querer facer de menos eso. O sea, tú ves os vídeos que estábamos vendo antes, a xente abrazada todas con todo, da igual que teñas al lado unha rapaza de 15 anos ou un señor de 85, todos saltando, e non sei cuántas cousas hai capaces de facer algo así. Polo tanto, querer facer de menos isto pareceríame un pouco un error. Non sei o que nos vai durar. Creo que, como levo repetindo todo o ano, está nos salindo todo moi ben. Eu non me podo creer que, especialmente dos rapaces, todo funcione a pedir de boca, pero a realidade é que a día de hoxe parece moi difícil que o Celta se baixe desta ola. Pasou aí un tramo de non ser capaz de sumar, neste caso contra Madrid e Barcelona, merecendo. Bueno, non merecimos, ahora hai que facer estas sensacións no próximo partido gañar. E chegas e gañas, da igual o rival, da igual a hora, da igual o que se xogue, da igual liña de 3 ou liña de 4, sancións, lesións. O Celta sempre está aí. Penso que se isto sigue así, temos adestrador, temos xogadores con fame, con ganas de estar aquí, con moito tempo por mellorar, e que nesa zona media alta podemos falar incluso de que apunta unha hexemonía do Celta por anos. Non sei cual sería a cousa que faría que todo isto se vira baixo. Non vexo algo capaz de facer que o Celta se baixe da ola. En dúas palabras, Claudio Giraldez. Para min, o levo dicindo 2 anos e a min dame, pois temo un momento que sento ser aguafiestas, pero eu creo que está moi próximo. O momento no que Claudio pois decida dar un paso moito máis grande que o Celta, porque eu creo hoxe tiven con alguén que o coñece e que traballou con el, bueno, cerca del 4 anos, e tiven esta discusión con el asegúrame que o próximo paso de Claudio España estaría disposto a irse a unha Real Sociedade ou así. Eu creo que o paso de Claudio non nos vai trocar por unha Real Sociedade, por un Sevilla, por un Villarreal. Eu creo que cando Claudio dé o paso, vai dar o paso, non che digo a un top 5, pero non por algo similar ao Celta. Sí. Pero eu creo que ese paso está moi cerca. Es que temos a sorte, eu levo dicendo 2 anos, xa cando estaba no Fortuna, eu que pois estou metido no mundo dos adestradores e tal, eu veo un privilexiado, pero auténtico privilexiado no banquillo. O que nos dure, pero o que nos dure sexa feliz, logo a directiva, pois o que ten que facer, en vez de o Marcelino de turno, pois seguir co que funciona. É moi difícil ter outro Claudio, casi imposible, pero seguir polo menos co proxecto que está aquí, pero que non quero eu, temo no momento que se Claudio non está, pois volvamos ás andadas, veña o Marcelino a xogar cun 4-4-2, Damián e Sotelo ter que non sei, estar defendendo todo o partido e tal. Eso eu creo que nos pode baixar da ola, pero eu creo que mentras Claudio siga aquí imos ter tempos moi bons.
Iso que é principiante, o sea, que Claudio Aí está. agora non é Johan Cruyff con 60 anos. O sea, ten moitas cousas que mellorar, pero aínda así, tendo esas cousas que mellorar, Ujú. o sea, Pero quere decir que eu non podemos teño. pensar que pola parte de Claudio, despois os resultados son 1000 factores. Pero a xestión de Claudio debería ser progresiva e ser un pouco mellor na 25-26 que na 24-25 incluso. Claro. E iso veuse, o sea, os equipos de Claudio ademais sempre soen, a ver, sempre tivo equipos xóvenes, e os xóvenes normalmente a derradeira etapa da tempada é moito mellor que os comenzos, Ujú. pero eu veso moita evolución en Claudio. Eu non teño temor a decir que reto a todo o mundo a que me digan un adestrador que daslle esta plantilla coa experiencia que ten, o sea, pilla esta plantilla ao principio do ano e nos ten como está o Celta. E non só iso, o sea, xogadores con certo estatus que teñen malas épocas e han pasado polo banquillo, eu non vexo bueno, sí, Aún. vexo a un xogador descontento co equipo, a uno, nada máis. E iso é moi difícil de lograr, Ujú. Bueno, a verdade é que esperemos que Claudio sexa un entrenador dos que botan aquí moito tempo. Eu creo que xa os resultados ya valan para pasar unha época mala de non gañar partidos, etc. E que non haxa moito run. E despois que el queira quedarse. Eu non sei, xa te digo, o tema de ofertas creo que non lle van a faltar, lóxicamente, pero creo que o tema de salir de aquí, de estar aquí, de facer un pouco o que ven facendo neste mesmo sitio, pero en categorías máis baixas, pois tamén tira para non ser un adestrador que se busca cousa pola súa conta, e se aquí en vez de 600.000 me pagan 3 kilos ou 4, pois chao. Penso que non vai ser o caso de Claudio, nin moito menos. E penso que todo o que fai, xa digo, non só Claudio, sino en todo o staff que o rodea, pois tamén, oye, vamos ver como é o verán, que penso que vai ser certamente longo, pero é que ver, por exemplo, o estado no que está ahora mismo Ilais Moriba, eu creo que é un aliciente moi grande para algún xogador que pense se ten que fichar no Celta ou non. E digo Ilais Moriba por non decir Borja Iglesias, por non decir Marcos Alonso. O sea, eu creo que é un sitio para florecer dun xeito, estar feliz, lucir. Non sei, pareceme, xa te digo, non só os que suben de abaixo, sino é que hoxe o Celta é un caramelo para, non sei, estos equipos que acaban indo ao Villarreal ou a Real Sociedade de turno. Os cuartos despois son outra historia, pero penso que, como digo, o Celta hoxe é un ecosistema que é capaz de potenciar, xa digo, non só a Pablo Durán, que sabe o que é rillar aí abaixo preferente, sino tamén a Ilais Moriba, que sabe Dios este rapazo que tiña na cabeza, e que, como comentamos antes, agora é de Teis, colle unha bandeira, lle cantan Ilais e pon post en Instagram en galego. Pois sí, eu estou contigo, hoxe ir ben deportivamente non só significa victorias e ilusión para a afección, o sea, os xogadores tamén ven e o ambiente sobre todo que hai. Se xa pequeñas tonterías como o himno, pois é un aliciente vivir ese ambiente no estadio e tal, se encima o equipo funciona, o equipo vese dende fora que hai un ambiente espectacular entre todos, entre os máis xóvenes e os máis adultos, aunque cada un teña o seu grupito, pero vese que Javi Rodríguez e Marcos Alonso, que non poden ser, creo eu, que máis opostos, pois hai un ambiente brutal. E iso está claro que a hora do mercado, pois
pois favorécenos, tanto para a xente que está aquí que poida ter outras ofertas, como para a xente que poida venir, e igual, pois, cousas impensables fai 3 anos, hoxe en día, pois, eu creo que se hai 10 xogadores co interese do Sevilla e o Celta, Ajá. seguramente 8 veñan aquí. A ver, cun Os salario... outros dous Non, son Nolito e Alfon. non, ni Nolito ni Alfon. Cos soldos equiparados. A min, é outra cosa coa que non estou de acordo, se pasa, vai pasar. Es que non nos tenemos que esquecer que non somos hinchas do Celta, pero os que están aí son traballadores, que é o seu traballo. O que ti dis de que se a Claudio aquí danlle 600.000, en outro lado 3 kilos, se ti pensas que vai quedar, Pabliño, non. Creo que o meu celtismo está fora de toda dúbida, eu faría o mismo. Es que no traballo priman cousas, o sea, outra cosa es que aquí este cobrando 600, ofrezcanlle 1,5 millón noutro lado e o Celta llegue a 1,2, vale, pois Bueno, vamos a deixar o tema de lado. Vamos a deixar o tema de lado. cousa. Non sexamos agoreros co pobre Alfonso, que bastante tenco que viviu esta... No, eu estou falando de Claudio, Ah, de Claudio, vale, non vale. No, Vale, claro, vale. que ti dis de que se ven con 3 millóns, non creas que ese xa o caso. Eu, se no Celta gana 600.000 e venlle un equipo con 3 millóns o ano, moitísima confianza ten que ter Claudio nel. Eu sou consciente de que a ten, pero eso que imaginamos multiplicado por 1000, porque te sae unha temporada mala e digo eu, pensas nesa oportunidade toda a vida. digo eu, Alex, antes de saudar a persoa máis elegante que pasou nesta tempada por esta canle. Hasta peinadín. Unha renovación subindo aí un anaco de salario, firmar un plus e un aniño máis para Claudio Giraldez este verán. Non podemos pensar neso. Vamos, 5 millóns parecenme poucos. Bueno, ahora non sei. Nin Netos. sequera brutos, netos. Netos, tes razón, netos. Que a Hacienda está moi A mal. ver, eu penso que a parte máis importante dun plantel é o adestrador. Por moito que se diga que o fútbol é dos xogadores e así, se o adestrador non funciona, o equipo non vai funcionar. Non sei, bueno. Veremos, non empezamos a falar do Brau, que ainda nos quedan 3 xornadas. E que 3 xornadas, Mario Seijas, boas noites. Boas noites, ovellas, como estamos? Especialmente elegante. Gañou... Hai que decir que sinto moito chegar tarde. Bueno. Por causas de, bueno, a ver, obviamente pois fun a Lugo a ver o Breogán e que tal? Iso, eu sempre visto de celeste. Palmamos e poido afirmar que os de blanco non só rouban no céspede, senón en pabellóns tamén rouban. O sea, en plan, así de simple. Facto. Oye, moi VIP a foto esa que subí, que mandaches, o vídeo. Sí. Bueno, sí, unha invitación para este partido, creo, para o seguinte creo que tamén me invitan, o sea, teño sorte. Ah, bueno. E o tema é que estás aí pegadiño aos xogadores que a verdade é que... Para levar un balonazo. No, pero que mola moito porque a perspectiva é moi diferente. A verdade é que é unha experiencia bonita. Sí, señor. Oye, Mario Deluxe veu hoxe, ponte por aquí no chat. Hoxe tocou Mario Deluxe e non é pa menos, Mario, non é pa menos. Estábamos aquí dando a matraca con que vamos ganar a Champions en 3 anos e Claudio vai ter un fillo futbolista e vai ser o próximo Iago Aspas, casi. E estamos contentos que non é pouco. Sí, a ver, normal estar contentos, o sea, penso que sempre sigue habendo bastantes malas linguas, que o outro día gañamos e parece que na primeira parte o Celta non debe de xogar ou xogou moi mal, porque eu non vexo que realmente o Sevilla fixese tanto, pero quero dicir, para min foi un bo partido do Celta, que o árbitro empeñouse tamén en que... Bueno, o árbitro, máis ben o cuadro arbitral, porque hai que decir que foi o tema do VAR,
empeñouse en que fose máis a cousa máis axustada e que fose de outra maneira, pero pois un equipo tan pouco traballado como Sevilla na presión, porque non defendían en bloque baixo, senón que iban un pouco aí a bloque medio alto, e Que o Celta pois cabras, puido entrar por onde quixo, porque a verdade é que moi pouquiño o Sevilla, viuse moi pouco, e penso que o Sevilla pois tendo despois enfrentamento directo con Las Palmas e con Madrid e por aí, pois é un candidato que parece que non é, aínda que teña puntos aí de marxe, é un candidato de descenso. Cuidado. A verdad que o do Sevilla parece unha das calamidades máis grandes que pasaron por Baleidos este ano. Polo menos que eu Sen recorde dúbida. haber ido tal igual. Pero... Sen dúbida, sen dúbida. Sen dúbida. Non sei. Bueno, en fin. Que gañou o Celta, que estamos aquí dando voltas e voltas, pero ainda non falamos nin do 11. E eu espero, Mario, que estés contento, porque ademais de Ilais Moriba, o noso querido Damián, aí está o tío, Totalmente. Aí está o tío. Pareceme os dous mediocentros que deberían de xogar na maioría de partidos probablemente, por como os plantexan os demais equipos e todo. A min é unha dupla que me encanta. Igual salvando que ao mellor pois nalgún partido poida entrar Fran Beltrán por certos aspectos físicos e de abarcar campo ou eso, pero cando se teña que ter un pouco o balón nos pés e iso, pois eu penso que Damián é fundamental. A min encantoume Damián en especial polo tema de filtracións cara. Hai un pase que lle mete na banda dereita, creo que é a Pablo Durán, que o filtra aí precioso, que non acaba en gol de casualidade todo iso, pero quero dicir que ten esa posibilidade, un xogador que sí que ten último pase, non é como a Fran, pois que é máis limitado nese aspecto, ou iso, a pesar de que Fran o fixo desde que entrou o fixo espectacular tamén, o sea, nada que decirlle. Asistencia incluso, abarcou moitísimo campo e eu a verdade que non teño ninguna mala palabra para ningún xogador do Celta, verdad? Haberá que pensar algún pufo, Difícil, pero bueno, habrá que pensar. A tal Alex, plantexamento 11. Centro do campo, Huguito Álvarez. Preguntar ya polo pufo. No, ainda non. Vai pensando que quinto tes tempo. Non teño moito que pensar eu. Plantexamento, pois a min pilloume de sorpresa, o sea, eu non teño problema en decir, mira, case todos os partidos acerto, sobre todo no plantexamento, o sea, o que fai falta ao equipo na segunda mitade, eu penso o 90% das veces igual que Claudio, pero 5 minutos antes, casi sempre. O digo e tal, pero en este partido non cacei unha, o sea, non cacei unha. Estaban pasando pajariños por aí, eu así e non cazaba unha. O sea, a plantexamento, para min Javi Rodríguez era esencial, o de Joel, Lago e Carlos, pilloume por sorpresa unha vez máis. Saiu ben, moi bo partido dos dous. Sí. O medio centro tamén me pillou por sorpresa, non agardaba Damián, sabedes o que sou con Damián eu, que para min xogaría sempre, pero eu daba por feito que iba a xogar Fran, e tampouco. O de Hugo tamén pilloume pois dar de repente 90 minutos. Eu agardaba a Hugo sinceramente en Anoeta, pero recén saído de lesión fai 10 días todavía tiña molestias e así, e sair de o inicio pois pilloume por sorpresa, e arriba que non xogase o Panda coa racha que ten tamén foi unha sorpresa e tal. Non cacei unha no plantexamento. O plantexamento non é o que hubiera afirmado eu, pero os primeiro hasta a expulsión o partido Celta tivo todo o control, o sea, o Sevilla estaba a nosa merced, máis alá de dous xogadas aisladas, e a expulsión descolocou un pouco ao equipo. Tivemos sorte de que chegara ao descanso e logo cun par de verbas Iralde no descanso, o sea, volvimos a pasar por enriba do Sevilla e parecía que a expulsión a tiñan eles. Os cambios non os entendí, os cambios do descanso eu boteime as mans á cabeza, os que foron entrando logo o mesmo, pero que vou decir? Ou houvese hecho o que fixo Claudio? Para nada, pero como saiu?
Aí está. sea, Aí Es moi está. que ben. non teño moito máis Pero que decir, o sea, cambiando liñas quitarnos incluso, o sombreiro. porque a realidade é que ese mix pola esquerda de facer un pouco defensa de 4, xuntar a Marcos Alonso, Hugo Álvarez, William Soeder un pouco máis por dentro, oye, os datos están aí, os metros que sobre todo na primeira parte do partido tiña Ilais Moriba para correr, pois creo que tamén explican certamente, Mario, o primeiro gol de Ilais Moriba, que ainda é o primeiro gol de Ilais Moriba, coa camiseta do Celta. Xa tentara varias, incluso dentro do propio partido, e penso que é un premio sumado incluso a celebración posterior para que este rapaz, si ten que apretar por quedarse, váyase quedar. Non sei que lectura queres facer, sobre todo, xa digo, este primeiro plan de partido hasta a expulsión de Marcos Alonso, que teremos que falar tamén da propia expulsión, pero que, bueno, levaron o Celta, eu creo, de novo a comerse o seu rival en Balaídos. Sí, a ver, eu creo que a verdade é que Ilais estuvo como está últimamente, quero dicir, xa leva outro partido ou así. Houve algún que estaba medio perdido e tal. Eu creo que aí desde o tema do Ramadán e todo Aí iso está. foi como altibaixos, algunha cousa, pero que é un rapaz que vamos, eu penso que no medio campo é o xogador con máis talento que temos con diferencia, Sí, sí, sí. probablemente. Hai que igual está equiparable con Hugo Sotelo para min en canto a talento, o que pasa é que Hugo Sotelo pues, non ten ese poderío físico que pode ter Ilais e aí marca moito as diferencias o xogador de Mali. Gustoume moito porque Claudio foi moi vertical en moitos aspectos e refírome a que intentou que Iago Aspas baixase como falso 9 e aproveitar pois, tanto as entradas de Pablo como Williot e as entradas desde atrás de Ilais, que o fixo, o sea, espectacular, o sea, as incorporacións. Bueno, é unha das súas virtudes, eu creo, O tema da chegada e tal, e que se o vai pulindo, vai ser un mediocentro que independientemente do xogo que che poida dar no medio campo co seu físico e co seu xogo, pois que pode darche goles Home, é cada vez. que lle pega como un 9, Claro, cada vez genera máis ocasións, quizás nesas tomas de decisións finales ao principio estaba lle costando máis, pero parece que vai pillando ese ritmo, esas cousiñas que incluso se vían ao principio da súa carreira no Barça, o sea, que tiña moito máis gol ali e todo iso, e se vía con máis confianza, con máis chegada, pero tamén, oye, no Barça pues, entraba con máis espacios tamén e iso. E bueno, ahora no Celta veselle mellor. Eu, a verdade é que me gustou moito o plantexamento xa de principio de Claudio, vino bastante intelixente, e hai que decir que con respecto a outros partidos, neste partido si xogamos a maioría do tempo 4-3-3, que foi o que me sorprendeu. Xogar con dous centrales ao uso, por iso sacou a Carlos Domínguez e Joel Lago, xogando en plan con Marcos Alonso de lateral esquerdo, o tema é que na maioría do tempo, por eso despois entendo a entrada de Ristich para colocar a liña de 4 outra vez e seguir máis ou menos co mismo sistema e non tocar moito porque lle estaba saindo ben. A min en líneas xerais o plantexamento, sobre todo Ilais, gustaronme moito. Pregunto vos pola parte de arriba. O tema de, bueno, sentar a Alfon parecía a cousa máis intelixente polo deportivo e tamén polo fora do estrictamente estado de forma, pero o tema de por a Williot de titular de novo, que volva Iago Aspas tamén a titularidade, polo un pouco como enganche dianteiro centro, e pola dereita Pablo Durán, non sei se é algo que vos convence, se esperabades a Iago acompañado de outro tipo de xogador, a Iago pola dereita, con Pablito Durán en punta. Non sei se vos colleu tamén un pouco a contrapé Alex. Sí, a min sí. De feito, aínda que no Bernabéu xogou 90 minutos, eu agardaba a Fer López. Iago deixalo para a segunda mitade, porque o Sevilla, aínda máis con Caparrós, é un equipo moi pouco traballado, pero rocoso. É dicir, o Sevilla... se o partido vai medianamente normal, iba a deixar moito máis ocos e Iago iba a destacar moito máis, iba a estar moito menos ahogado na segunda mitade que na primeira. E arriba eu agardaba tamén a Borja Iglesias, o sea, esos dous. A Bilio sí que era o único dos tres de arriba aos que agardaba.
pero non sei. Eu estou con Mario, o sea, es que pouco podo decir, non coincidía en casi nada co plantexamento de Claudio, pero es que saleu moi ben, porque a primeira, bueno, a primeira media, salvo na expulsión, es que pasamos por enriba do Sevilla. Para min, bueno, por partes, logo falamos da segunda mitade se queres. Pero sí, pilloume por sorpresa, eu non é o que houbera feito, pero aínda así Iago non estivo todo o ben que estivo nos dous derradeiros partidos. Todo de acordo. Eu creo que creamos moito perigo arriba, pero máis ben pola xente que viña de atrás, porque para mí non é destacable a primeira parte, destacable, non digo que xogasen mal, pero nin William, nin Pablo, nin Iago fixeron un partidazo da hostia para haber tido tanto control sobre o Sevilla e tantas aproximacións, tampouco ocasións claras, pero moitas aproximacións. Pero eu creo que foi máis pois polas bandas, Ilais estivo dendo o primeiro momento moi ben e tal. Oye, que te estuve vendo aí ao lado co cartel ese debaixo dos xogadores do Celta. Un saúdo afectuoso a Torre de Núñez por abastecer a familia de Alex de bocadillos de Xamón Serrano onte o salir de Balaídos, Apareceu unha tipa cunha caixa e de hai 8 bocadillos de Jamón Serrano. Bueno, espectacular, espectacular. Eu de dous en dous. Hai que Para o alimentar corpo. os rapaces que están medrando. Oh. Mario Seijas, algo máis que comentar antes No. de falar? No, a ver, que eu entendo que a mellor non destaquen así moito na primeira parte os xogadores, pero quero decir, era un pouco tamén o plan de intentar ir con vantaxa de que Iago baixe para que saia algún central e intentar aproveitar as espaldas. Sí. Non tiña por que, quero dicir, era un partido que ao principio, quero dicir, as primeiras partes do Celta non suelen ser boas. Precisamente no, tampouco boas, pero polo menos con moitas ocasións claras. Polo menos o outro día sí que se viu un Celta dominante, pero tampouco tivo unhas ocasións super clarísimas. Pero creo que a idea dele era precisamente intentar iso, e penso que non o fixeron mal os xogadores, pero que iso, que as primeiras partes tampouco as que, quer decir, son de desgaste, son de moita intensidade, o sea, eu penso que calquer entrenador que escoitedes que ven a xogar contra o Celta sempre di que os partidos co Celta fanse moi largos. Precisamente por iso, exigen moito físicamente, somos non sei se o equipo que máis corre da liga ou estamos top 3, creo, o sea, en plan, había un equipo que corre moito, entonces quero decir, ás veces non evaluamos ese traballo que están a facer moitas veces oscuro tanto Iago como outros, porque, claro, é máis fácil valorar cando ten o balón nos pés, cando fai un último pase, cando tal, pero claro, o partido mellor xa está roto, o partido xa está con xente cansada, con moitos espacios, penso que é unha injustiza falar de xogadores ao mellor así neso, e que temos que ser un pouco conscientes de que hai moito traballo detrás de desgaste nas primeiras partes, e que a min, de verdade, é dicir, obviamente non fixeron bon partido así na primeira parte, ou non moi bo, pero fixeron o seu traballo, fixeron un traballo correcto. Eu precisamente por iso agardaba Iago na segunda metade, polo que dis do desgaste e tal, o sea, para un partido físico eu teño máis confianza. Eu tamén me esperaba a Borja, sí ou sí, pero bueno, eu que sei. A Borja ou a Pablo incluso Durán de punta e alguén pola dereita, pero non a Iago, claro. Que Fer López sí que é un rapaz de moita calidade así, pero ten moito físico, o sea, ten moito derroche físico, e para min... Pero bueno, que aínda así do que... Padraba moi ben, pero saliu moi ben, o sea, que non é ninguna crítica, Claudio. Claro, do que me esperaba, quero dicir, todo iso non lle teño nada que rechistar. Creo que ao final despois ves o que se fixo e vexo que é un bo traballo, o sea, non vexo que esteña mal. Sí, no, por suposto. Eu teño ganas de ver unha tempada de titular indiscutible William Swedberg. Non sei que pode ser deste rapaz, de verdad, con continuidade, sin lesións, sin que veña un por o lado e echa adiante no minuto 45. Non sei. Lóxicamente o que vimos a principio da tempada era outra historia, porque a verdade é que era o Celta de Williot,
pero volveume a gustar incluso na presión, que é algo, ao igual que Mingueza, que moitas veces me costa moito que me entre polos ollos, un polo Triceratops e outro por ter menos sangre cunha garrapata, pero ben, gustarme tanto un como outro, xa digo, incluso no derroche físico. Non sei se é cousa de Claudio, se é que este tío convéncete hasta, sabe Dios de que, hasta de facerte membro nesta canle, pero gustoume o tema de Willy. Botei moito en falta Ferlo, a verdad, porque polo menos para xogar algún minutiño. Despois si é certo que, bueno, as circunstancias que a expulsión foron as que foron, e temos que falar da expulsión. Eu non me entero, a verdade, digo vos a verdade, non me entero. Eu, cando foi o tipo ver o VAR, digo, bueno, eu vin unha mano clarísima, pero que igual pegoulle no peito ou vendo un rebote ou non sei que. O tipo señalou que iba a ver o VAR e digo, xa está, non pita penalti. E de repente era pa tarxeta. Hai algún árbitro ou pseudo árbitro na sala que pode explicar, por favor, onde está? Eu non sei se violencia non hai. Ocasión manifiesta? Pois non sei se pegarlle unha pedrada a un balón e correr hacia o córner é unha ocasión manifiesta. É que ese é o tema. Ocasión manifiesta non pode ser porque que non hai en ningún momento hai nada claro de que poida chegar ese balón. Eu apostaría porque Guaita chegaría 1000 veces antes que a él ou que sairía por fora de... Claro, quero dicir, entón a min o que me mata diso é que non é ocasión manifiesta e que nin siquiera hai intención, porque quero dicir, eu sí que vexo que Marcos ten o brazo estendido, non o pode sacar e cortar, desatornillar o que queiras. O sea, que non o ten. Si é penalti, como unha catedral, penaltazo, pero claro, Marcos pillo aí así coa man así estendida, non fai un gesto de queres de tocar nin eso, simplemente pois lle dá na man, porque a ten aberta, ten a fora da posición que ten que ter, pois xa está, penal. Ahora, si de verdade iso é vermella, e logo vamos a outros partidos e non hai nin vermella nin tal. Amigo. Vamos a outros partidos non hai vermella, é dicir, o sea, se lle mete un tarascazo non é penalti. Ahora, que si é man... Escoita, a cousa é que o tío, eu non sei se hoxe no Breogán biches unha manopla como a que lle mete Marcos Alonso, que é unha cousa espectacular. O sea, é unha palomita antológica. Entendo que non se espera ese control, pero ainda así pitar vermella por isto é o que tú dices, o sea, co do doble castigo, como non lle claves os tacos na frente, si o tronzas aí non é vermella, entonces, non? É que non sei, non me entero, de verdad. O único que poden interpretar é que sí que tivese opcións de chegar ao balón, pero é que quero dicir, pero ten que ser algo que realmente seña claro, que digas, non, é que chegaba ao balón, pero é que ninguén o ten claro. E o máis probable, coa velocidade con tal o que o balón, eu penso que calquera que mínimamente vexa un pouco de fútbol sabe que iso iba longuísimo. Entonces, non sei. De todas maneiras, o noso amigo outro saúda a Mr. Asubío, que dice que di que sí que era a vermella. Estou en desacordo total. O sea, que non me... No, pero quero dicir, é que non hai intencionalidade, perdón. Non hai ocasión manifesta porque é imposible que chegue ou non é claro que chegue. Hostia, é que xa non me queda máis. O sea, non... Pero o reglamento é claro, non? Para iso, pois aí tes o reglamento. Estou buscando, a ver que nos conta. O que pasa é que se vamos á interpretación, aí está o problema. Porque se ti interpretas, pero que xa non é iso. Quero dicir, é que entra o VAR. Porque quero dicir, para que entre o VAR, normalmente, teñen que ser cousas que son errores claros. E aquí error claro non hai, o árbitro ve, pita o penalti, amarela, eles poden decir, no, pero é que non tal. O que pasa é que eles teñen que ver moi claro que puidese chegar ao balón, pero bueno. Vamos a ler o señor Asubío. Na cor do cartón sendo amosado solamente amarelo. O evitar ocasión manifiesta mediante man voluntaria, vermella. Si se pensa que só curta ataque prometedor, solamente é penal e cartón amarelo. Si se pensa que Peque pode quedar diante de Guaita, penal e cartón vermello por evitar ocasión manifiesta. Isto é o que di o regulamento. Pues non sei. Vosotros creedes que iba a quedar diante de Guaita solo para marcar gol fácil? É que a mí a sensación que me dá é que lle pega unha pedrada. O sea, que eso vai fora. Home, que lle pega unha pedrada como un demonio. Alex, tú que xogache a uns niveles xa decentes,
tú sinceramente, tú crees que chegaría ese balón Peque en algún momento? Ni de coña. O que vou a decir desto paso de quentarme, non vou a falar do impresentable este, porque é un bueno, non vou a falar, porque Ponlle o pito aí, por favor, Pablo. Tápalle os... González Fuertes, non estamos falando de Mr. Asubío. o amigo de Maxi Gómez. Como? O amigo de Maxi Gómez. Contexto? Non recordas que en Xetafe fai 5 anos? Que o expulsara por decirlle... No, 2 amarillas por... Ai. E iso con Maxi Gómez era un bocazas da hostia, pero non dixo nada. Non deu nin tempo a decir nada. A ver, como será este en- tío? Como será este tío que nesta canle ten un emoji personalizado sacando unha vermella? Como será este cantante? Como será este tío que fai 4 anos, non sei si recordas que Iago Aspas dixo algo así de que a próxima vez que González Fortes Era por nos a asubí, terceira. o Celta tiña que ir con outra camiseta a ver si non se daba conta que era do Celta. Sí. Eu paso de dar publicidade a este mamarracho. Eu hai unha cousa que non entendo. O sea, a man é unha man como un piano. Por que o VAR... É un penalti, claro. O sea, por que González Fuertes non ve a suposta ocasión manifiesta en directo? Non entendo por que si ve a man non ve tamén a acción de vai o balón. Si é que despois na repetición ve que o balón vai pa aquí, pero si fora pa aquí entonces era amarilla, non era vermello. Non sei onde está, xa digo, tanta apreciación do VAR de porlle un frame e sacar un cartón vermello. Non o entendo, de verdade. Eu estou tan perdido co tema arbitral que despois tú quereste afianzar unha norma na cabeza e intentar pillar por onde van os tiros e o día seguinte ves un partido de fútbol no que pasa o mismo ou algo similar en non ten nada que ver, entonces é difícil realmente asimilar para unha persona que non lea o código penal do fútbol de arriba a baixo. Esa iba un pouco desto. Non sei. A min déixame Pero ainda que o leas, o sea, o lees en un partido pasa unha cousa e no outro partido pasa a mesma cousa, pero se arbitra de maneira diferente, o sea, da igual, que da igual. Bueno, Algo que les digo, carallo. Sí, sin máis, acórdome dunha xogada contra o Real Madrid na Copa, donde hai un xogador do Madrid co brazo estendido que lle pega tal, exactamente, lle dá o balón e dicen que a man está cerca, non é unha posición natural porque a man está cerca do corpo, bla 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 bla. E un balón que vai a porta. É un balón que vai a porta, o sea, que tal. Eu non sei, cando as normas son diferentes para cada clube, pois non sei. Non hai que ir tan lonxe. Ose que non tive na desgraza de ver o partido, pero o vin por un grupo de WhatsApp dos amigos que tiña na outra cidade, que casi todos ten a desgraza de ser do Barça ou Madrid. Se non me equivoco, hubo un penalti igual que encima mandan ao árbitro ao VAR, porque é clamoroso tamén, e sigue dicendo que non é. O sea, non sei. Onte a Marcos Alonso era penalti, que estou de acordo que era penalti, e é vermella. E o de Ose nun tiro a porta co brazo estendido tamén. Sí. Non só es que non se sabe vermella nin amarela, senón que o mandan ao VAR, pero tampouco é penalti. Pois eu paso. O sea, a xogar coas reglas que queren que xoguemos, cada un coas súas, para que a clasificación quede bonita, o máis ao gusto de Tebas posible, e listo. Esa está. Enquisa no chat, a ver se a xente non saque dúbidas. Mau de Marcos Alonso, penalti vermella, penalti amarela ou nada de nada. Deixaremos un rato que o noso querido populacho vote, e que vote ca cabeza e non co corazón. Realmente o que pensa, xa está, acabou o partido, gañamos, somos buenísimos, pero non sei, eu estou perdido, de verdade. Penalti e amarela, e eu estou máis cerca de penalti sen tarxeta que de penalti vermella. O sea, a vermella é unha puñetera vergüenza. O sea, a verdade é que a Mau é escandalosa. Non chega a ese balón, non chega ni Roberto Carlos.
Non sei. Non só iso, eu como dixo Mario, que eu xoguei ese movimento o fixen moitas veces porque eu era moito de irme do rival picando o balón, e o picou co exterior e a rosca do balón iba a ir ás mans de Guaita. O sea, non iba a ir recto a donde parecía que iba a ir a Que fai mal, quero trayectoria. dicir, Iba con unha rosquita dun control co exterior que o balón iba hacia a portería. pero que E fai aí mal, estaba quero dicir, a 3 que metros. tú ves a alguén cando pica un balón para regatear ou de tal, e ves que a picada é como moito menos, o sea, pero que iba bombeadísima e fortísima, o sea, Claro. quero dicir, non sei, pero quero dicir, se algunha vez mínimamente xogacho ao fútbol, eu penso que é algo que non sei, a min dá má sensación de decir, imposible que chegara a iso, imposible, pero eu que sei, claro, igual é a miña percepción, e levo demasiados anos sin tocar unha pelota redonda, claro. Había que chamar a González Fuertes, Sí. que se Sí. plantara aquí. Pois a mí non me invites ao Había, programa. había que chamalo, pero sabes, co pasamontañas posto. Sí, había que chamalo fillo da puta. O sea, que querías insultos os digo eu agora. No, a Pablo, eso o de fillo de tal é a Pablo, o resto deixadeos tranquilos, que Pues eso, se a non... Pablo González Fuertes. Bueno, desde aquí un saludo a Mr. Subío, que acórdome moito del nos partidos. Sempre que dá la Subío, cabrón. Todo para min agora todos os árbitros son a Subío. Os árbitros son asubíos. Ni máis ni menos. Boa xente, Uxío. Bo tipo, A bo verdade tipo. que Fenómeno. sí, no, moi boa xente. E están todos os lados ahora. A veces salenme tweets del desmarque. Está o tío aí. Alégrome moito, sí, o tema do desmarque, porque a verdade é que sí que pues, analiza moitas cousas, está guai, está guai. A verdade é que en líneas xerais é un home con bastante bo criterio, pero bueno, ás veces Con certo corporativismo que ten Sí, todo sí. árbitro Quer dicir, con dúas a ver, pernas el e sempre dúas defende o tema de que nós sempre falamos coa bufanda na man, sabes? Co Xa. tema de que somos moi do noso equipo. Pero eu tamén defendo que a súa bufanda tamén é un pouco o tema corporativo dos árbitros. Pero bueno, Suele ser habitual. Suele ser habitual. a ver, quero dicir, en certos puntos eu penso que a mellor Bueno, pero mete cera tamén, O sea, sempre é se normal molla. é normal que pase iso, pero sí que se suele mollar, o sea, quero dicir, a min o traballo que fai o Xío pareceme guai e parece que o fai ben. É sacrificado, sacrificado. Que o Sí, tío graba Totalmente, todo o partido totalmente. para poder sacar os frames despois. Totalmente. Que alguén lle dé unha conta de Movistar a Mr. Asubío, por favor. Que isto... Bueno, en fin. Pero ainda por riba con Movistar creo que non pode sacar captura. Está apañado. E tamén eu non paso moito tempo nas redes sociais porque Bueno. non me gustan Bueno, sobre algo todo Twitter xa que pasaches. salvo para defender a Alfon tives meu Twitter e tuiteo moito de pero eu penso que a xente se pasa moito con el e a ver se hai menos valientes por aí porque Ten moita paciencia. Twitter e arbitraxe. Cada espécimen por aí que vamos. É que Por ese lado, moito apoio tamén a Mr. Asubío por lo que ten que aguantar de algún impresentable tamén. Que ten tweets que mesturar que Twitter firmaría González Fuertes. mesturar Twitter e arbitraxe non parece a idea máis pacífica do mundo, a verdad. Por desgracia. Bueno, en fin, que Asubío un condenado, que mira que mal nos pitaron. E ainda con esas, empata o Sevilla. E xa na segunda metade, penso que sai un Celta que eu non esperaba. Eu decía, ganamos seguro. Chega o Mau, chega a expulsión, chega o penalti. E dixen, bueno, un punto, vamos a intentar amarrar, non está tan mal, tendo en conta a necesidade desta xente. O Sevilla, o centro do campo do Sevilla, podía xogar eu. Eu creo que poño o doble pivote Pablo Parrilla e Raúl Champi da Unión Deportiva Ourense e teñen un pouco máis de presencia que os pobres de centrocampistas do Sevilla. Para mí non. Despois o señor Hugo Álvarez, irmão desta canle, mételle un dedo nun ollo a Badé e tense que ir fora. Espectacular. O sea, xogador de culto. E falando de xente de culto, porque claro, aparece aquí un pingüino. Bueno. Hombre. A ver porque espera porque non teño Marcos, non pasa nada. Porque con Marcos ou sin Marco saludamos baixo o bello sol ardente de Tennessee
o señor Antón García Fernández moito tempo despois. Que tal, Antón? Cuánto tempo sin verte? Pois sí, Pablo, non sei se me escoitas, se me ves ben. Todo en orden. Agardo que a conexión funcione. Estou aquí na parte de atrás da casa da miña sogra e penso que o wifi funciona. Así que unha aperta a toda a audiencia da canle señor Pavlov e, por suposto, a ti, Pablo, a Mario e a Alex. Un placer falar convosco, sobre todo nun día como a hoxe, despois dunha vitoria épica que non tiña tanto sabor épico finalmente, porque o Celta fixo tamén na segunda metade que case que parecía imposible que o Sevilla puidese levar algo de baleidos. Foi un partido magnífico e como eu dicía no chat onte, penso que este 3-2 son máis que a 3 puntos. Penso que psicolóxicamente vai vir extremadamente ben para conseguir unha desas prazas europeas. Eu, Antón, estou moi contento co Celta, estou incluso impresionado co nivel que ten o equipo, pero teño que decir que despois de enchufar o móvil onte vindo para Ourense, despois do partido, estou un pelín decepcionado contigo. Comigo? Contigo, pola maneira que tuveche de entrar neste directo, despois de plantarte no Bar Celeste con esta indumentaria. Que me decides deste sombreiro do señor Antón García Fernández, que é unha cousa espectacular? Un pouco a Foucelta, incluso, eh? Sí, Sí, señor. sí, sí. Sí, señor. Sí, Tal bastante cual. acerta. Estou de Tal acordo, cual. sí. Bo sombreiro, bo sombreiro. Non sei Bueno, se o que desde a pasa casa é que da sogra ou non. estivemos a facer un pouco de limpeza na casa porque temos demasiadas cousas, hai que eliminar algunhas, ese sombrero apareceu por aí. Quédame pequeno, pero dixen, bueno, xa que foi un día especial, pois poñemos un sombrero especial antes de agasallar yo a alguén, porque, bueno, como digo, non me queda ben, realmente. Vaya, hombre, non me Quédame digas. pequeno. Pois a min, eu sí que creo que che queda ben, Antón? A min Eu estive un gustame. cacho ali escoitando de todo iso. Bueno, ese sombrero ten unha historia que é o que pasa ás veces cando pides cousas por internet, ¿no? Que nos queríamos uns bancos para ter na parte de atrás da casa. E o que chegou este saía, sombreiro. o que saía eran bancos. Entón, pedimos os bancos e o que chegaron non foron 2 bancos, foron 2 sombreiros. Así que son 2 sombreiros que en xamais utilizamos. Esta foi a primeira vez, realmente, e penso que a ocasión merecía Criminal. poñelo porque había moito que celebrar nesa emisión en directo, ademais improvisada que fixemos do Canto mellor, Barcelona. canto mellor esos sombreiros cos bancos, por suposto. Hombre. Ahora pasas a ser o John Wayne do É celtismo. que, inda estando de pé todo o día, con ese sombreiro é outra historia. Eu teño claro que... Bueno, a ver, a gorra de beisbolista tampouco está mal, eh? Ademais... Bueno, a gorra do Celta, realmente. Estaba, Así que sí. Sí, eu teño do mesmo esa, sí. esta merqueina o verán pasado en Vigo, cando pasei pola tenda do Celta aí en Príncipe. Bueno, levo, ás veces cando teño que arbitrar se vai moito sol, estou co sol que me dá de fronte, pois poño esta gorra porque pódese arbitrar con gorra se a gorra é negra. Entón, pois, Sí, bueno, señor. O sea, pois utilizo esta. E algún xogador un recoñeceu, pouco Celta de Vigo, un Celta pouco de Vigo. dituro, tal. incluso. Bueno, entón, xa que estamos falando de arbitraxe, que dé a súa opinión, Antón, acerca do penal. Acerca, bueno, Pois do mira, penal. O penal é claro, eu digo pola vermella. Para min o penalti é realmente inapelable, non? Pero eu penso que, claro, a expulsión ven porque o árbitro pensa que é unha xogada que corta opción clara de gol, e entón aí é onde, bueno, o árbitro non, o VAR, porque o árbitro eu penso que originalmente tomou a decisión correcta, que foi penalti e cartón amarelo. Pero despois chamaron do VAR e decidiron que cortaba ocasión clara de gol. Eu dubido moitísimo que o dianteiro do Sevilla tivese a oportunidade de chegar a ese balón, non? Entón eu penso que co cartón amarelo e o penalti chegaba ben. Por outra banda, non estou moi de acordo con esa regra de que cortando ocasión manifesta de gol cunha man, pois ten que ser penalti e expulsión, porque realmente o que ocorre é que é un dobre castigo, non? E o dobre castigo penso que hai que tratar de eliminalo do fútbol. Alguén podería decir, bueno, pero que se despois falla o penalti, bueno,
Pero para min, con penalti e cartón amarelo, penso que ia ben servido o árbitro nesa ocasión. E penso que, ademais, González Fuertes é o que pensou originalmente e despois non quixo manter o seu a súa decisión original, que para min era a correcta, aunque probablemente haberá especialistas arbitrales por aí que dirán que sí, que cartón vermello, tal e cual, pero para min non, porque penso que non podía, non penso que houvese opción de que o dianteiro sevillista tivese a ocasión de chegar o balón. Entón, con amarela estaría ben para min. Pois o señor Antón, que está de acordo ahora mismo co... Espera. Eu penso que na maioría do centismo, ou polo que se comenta, foi o que comentamos é unánime no sentir do Celta. 95% ahora mismo. Na enquisa que está activa no chat do directo. Aí está. Sí, voltamos co mesmo problema de que cando o VAR chama ao árbitro, o árbitro case que sempre cambia a decisión, non? E iso penso que é unha práctica perigosa, porque o que tería que facer o árbitro é simplemente ver a situación e despois toma a decisión que sexa unha ou outra, pero eu penso que a porcentaxe de cambios de decisións cando chama o VAR, a lo menos na Liga Española é moi grande, non? Demasiado grande. Entón case que dá a sensación de que cando un árbitro vai ver a xogada, non é para que tome unha mellor decisión, senón prácticamente para que cambie a decisión. E a min iso non me parece Sí. nunha grande parte dos casos o correcto. Tería que ser pois ver a xogada e despois decidir. Se despois decide unha cousa que é diferente, pero vexo que moi poucas veces manteñen Correcto. a súa Sí, que a súa parece decisión. un tirón de Parece como, orellas. sí, parece como van presionados xa a ver o VAR, e parece que van con esa presión de vou ter que cambiar o veredicto. Bueno, Sí, en fin. a mí gustaríame que houvese un pouco máis de flexibilidade nese sentido por parte do árbitro, que o árbitro decida coa imaxe diante, non? Que se despois el pensa que é vermella, pero realmente eu non vexo como pode ser vermella nesa situación. Realmente pareceme un castigo excesivo. Eso sí. Bueno, en fin, gañou o Celta con todo e contra todo, pero, querido Alex, houbo que facer trocos de sistema, houbo que mover cromos, houbo que dar entrada despois, posteriormente, a xogadores que seguramente ningún de nós pensábamos que iban a ter un solo minuto antes de empezar o partido, pero acabou sendo así. Non sei, nesa parte intervencionista de Claudio, como valoras a capacidade de moverse ante un Sevilla que eu, con todo, esperaba un pouco máis deles, lóxicamente, xogando xo que se están xogando, e sobre todo xogando con xogador máis, pero creo que pouco lle temos que dicir hoxe a Claudio Giraldez, facendo giraltadas de inventar e de por unha doble banda con Cervi e Mijailo, entre outras cousas. Sí, así é. Xa dicen que os cambios do descanso pillaronme por sorpresa. Sobre todo a xente que... Bueno, o de Ristich pilloume por sorpresa, porque eu agardaba un 4-4-1, eu estaba a falalo no descanso, un 4-4-1, yo el Lago Carlos de centrais, sacar para min a Carreira e Mingueza e Carreira pola alguna das bandas, o sea, trocarlos ou Carreira pola esquerda. E o de Ristich, pois vendo que non tivo minutos últimamente, dar 45 de total exigencia, porque se supón que con 10 corres máis que con 11. Entonces o de Ristich me pillou aí por sorpresa. O cambio de Beltrán con Damián para min foi un acerto total. Damián no tivo o seu partido. No chat xa han dicho 57 veces, creo que levo contadas, que sí, o penalti e erro de Damián. Vale, moi ben, sabes? Estamos na xornada 35 e houbo que agardar. O sea, que non se pode... Todos fallan. Guaita falla, os dianteiros fallan e Damián fallou. Non foi seu mellor partido, e punto, trocou ben, aínda que eu sexa de Damián, vamos, como un
sobriño meu, como un fillo, tampouco tanto, pero eso, se xoga mal se di e tal. Eu creo que o partido pedía pois máis físico no medio campo, a priori íbamos a correr máis, iba a haber máis segundas xogadas, porque o Sevilla xoga moi directo, e se os centrais gañaban o balón por enriba, pois Damián, o sea, Beltrán sempre vai gañar máis segundos balóns que Damián, aínda que Damián colócase moito mellor, pero Fran abarca moito campo. Claro. O vin moi ben. A sustitución de Iago tamén pilloume un pouquiño por sorpresa, pero eu creo que eu vou pelear con Pablo, que o cambio tiña que haber sido outro en vez de Iago. Bueno, deixémolo aí, Outro. deixémolo aí. Porque para decir tonterías están os tontos, ¿no? Quedámonos con eso. Mario. Eu teño unha cousa. Antes pasou Antón así por unha zona e parecía o reflexo como de auga nas gafas. E quero yo preguntar se ten aí unha piscina ou que, a sogra. Sí, ten unha piscina, entón Ves? estou aquí, Cago en vai Dios. un calor impresionante, entón pois teño metidos os pés na piscina. Para cando un podcast aí sabes, reclinado, Co daiquiri. unha No, copiña, porque gafas de sol. Iso lembrame demasiado as noches de tal e tal, non se pode ir por ese camiño. Pero sí, no, a piscina, ten aquí unha piscina que abre, ademais, como en Tennessee, o tempo sempre moi bo, pois pode estar aberta de maio a outubro prácticamente, así que, bueno, pois é un bo lugar para estar cando vai a calor que vai hoxe Claro, aquí, no, aquí en Tennessee, sí. Que Bueno, ben viven pues, algúns, falando meramente do futbolístico, bueno, non me pillou moito a sorpresa porque creo que cos acontecementos do partido si se necesitaba máis músculo no mediocampo. Quer dicir, o tema de que Damián é un xogador que co balón nos pés é máis determinante que Fran Beltrán, precisamente cando non vas ter o balón nos pés ou cando vai ter algunha superioridade o Sevilla, seguramente un xogador como a Fran pois sí que che pode dar máis. Entonces aí eu a verdade é que sí que aprovei o cambio porque creo que Ilais sí que era o xogador que tiña que quedar por esas condicións físicas, por ese acompañamento, quero dicir, porque sempre que che quitan un xogador para poder atacar ou para poder defender, tes que ter un xogador pois precisamente que che dea iso, que che dea máis posibilidades ou que se multiplique, digamos así, en ataque, en defensa. Ese podía ser Ilais. Así que eu doullo por ben feito. Despois, claro, quer dicir, xa non só no descanso, a partir do descanso eu entendo perfectamente os cambios que fai, o sea, que meta a Ristic pareceme totalmente lóxico, porque para facer esa liña de 4 que necesitaba un lateral puro como Ristic coloca aí, e despois o de meter a Cervi cando o mete, pois tamén eu creo que é totalmente acertado, porque é un xogador que non che dá demasiado fútbol, todo hai que decilo, pero sí che dá moitísimo traballo. Moitísimo. Era o que necesitaba o Celta, era o que necesitaba un pouco o Celta para suplir esa, quer dicir, esa falta dun xogador. Se metes a varios xogadores que che den potencia física, pois entre todos van a suplir esa falta dese xogador, que para mí foi o que pasou, porque despois houve un Celta dominante en moitos aspectos, incluso futbolísticamente co balón nos pés, foi dominante fronte ao Sevilla. O sea, que temos capacidade para dominar certos equipos que non son tan importantes co balón nos pés. É dicir, e nós tivemos o balón moi ben, e que aparte, pues, a hora de facer presión, a hora de defender e de todo, pues, que teñan esas posibilidades. Eu a verdade é que o traballo doullo por ben feito a Claudio. O sea, que non poido decir nada porque estou de acordo no que fixo. Eu engadiría ademais que despois que entrase Borja tamén foi importante porque fixo un pequeno traballo aí de non só porque meteu o gol, que o meteu cunha clase impresionante e ademais aproveitando o erro de Gudel, senón porque funciona prácticamente cando o partido está 2-1 como un pivote de balonmán, non? Para recibir o balón, tratar de mantelo, ver se hai algún xogador que se desmarca, ter o balón, forzar faltas. Entón penso que sí, que Claudio amosou neste partido unha enorme intelixencia, coñecer ben o equipo, saber cal é a profundidade de armario que ten o plantel e utilizando, eu penso, moi ben os seus efectivos. E Cervi, bueno, falabas de Cervi, deu o 150% o tempo que saiu. Bueno, ainda que non sexa un dos meus xogadores favoritos, non se lle pode negar que traballa enormemente.
Comenta por aquí Quintán. Está moi A ver. moi o seu compromiso está fora de toda dúbida incluso antes deste partido, porque eu vexo cando o Celta marca así as cámaras de televisión se xogamos fora enfocan ao banquillo en balaídos vese, Cervi cando marcamos o sea, es dos tíos que máis se alegra, que máis apoia, que fala cos compañeiros, o sea, ten un compromiso brutal co clube. De acordo. Decía por aquí Quintáns que a Damián lle costa correr para atrás unha barbaridade. A verdade é que E palante. o sea, non sei hasta que punto luce É verdade. Damián con Ilais, con este Ilais Non estou de dianteiro acordo. centro Non estou de acordo. como compañeiro. Non estou de acordo. O que creo para mí, eu estou en desacordo. O que creo é que realmente Damián o que ten é unha visión e lectura tan boa do xogo que corre a donde ten que correr e fai o que ten que facer. O sea, para min, O sea, non quero decir que tal. Para min é un dos xogadores máis intelixentes con diferencia do equipo. Defende super ben, porque o tema é que anticípase moi ben as xogadas do rival, sabe onde vai ir o balón e iso, e podedes fijarvos que normalmente moitas disputas de balóns donde ao mellor dudas de se iba a haber alguén, Damián xa te está anticipando a xogada. Eu, o sea, en plan, estou que lle costa correr para atrás, o sea, en plan, físicamente, obviamente, non é un portento, non é un tío de correr para todos os lados, pero por eso ten a cabeza, por eso digo que é un xogador que sabe defender tan ben que necesita correr moito menos que outros. Pero non che parece que iso é certo, que iso comeza a ser un pouco máis certo a medida que vai pasando o partido por esa cuestión física da que falas, que corre peor para atrás cando xa leva un tempo xogando, nos comezos dos partidos ben, pero despois cando vai pasando o tempo, dame a sensación de que iso é un pouco máis certo isto que comenta o Vinte. A mí non me dá esa impresión, pero bueno. A mí non me dá esa impresión. Estou moi de acordo con Quintáns. Levo vendo 2 anos e medios a Damián en vivo, tanto en Barreiro como en Balaídos como tal. Costalle moito correr para atrás, costalle moito correr para adiante, costalle moito correr para los lados. E iso ten unha definición clara, porque os bos non necesitan correr para xogar ben a fútbol. No, é que somos pouco normalmente... de Damián, somos pouco de Damián. Eu non vexo carreras de Damián por todo o campo que sí, que chaman moito a atención, pero es que eu non vexo... Sí, alguna vez se o equipo está descolocado ten que correr, pero es que non vexo. O sea, incluso co equipo presionando, Damián dá os 3 pasos que ten que dar para o lado e non necesita correr para lá e logo volver para acá. O sea, non corre, pero é que non le fai falta. O sea, para min non é exactamente que non lle fai falta, é que non ten que correr como un pito sin cabeza, ao meu xuízo, vamos, quero dicir, o tema, por exemplo, hai que entender que cada xogador é diferente. Entonces, por exemplo, Fran Bertrand pois ten un fondo físico que probablemente seña o mellor do equipo. En plan, pasa o partido correndo os 90 minutos por todo o campo, é unha locura. Entón, Fran Beltrán igual, a nivel colocación ou cousas non ten o que ten Damián, pero sí ten ese despliegue físico. Por eso, Fran, obviamente, aproveita o seu físico para tapar esas carencias de lectura de tal. De feito, pues, normalmente cando xoga Fran é un gran nocu para os outros equipos por ese despliegue que fai. Entonces, quero dicir, igual que no seu momento, o cando xogaba Aidú, tampouco era un xogador que en posicionalmente fose bon de posicionarse ben, pero que suplía moi ben esas carencias de posicionamento co seu físico. Entón, hai que entender que cada un pues, intenta utilizar as súas virtudes para digamos, tapar os defectos ou para aproveitar e ser mellor xogador. Eu non estou tan... Dinos por aquí Tino Neira que somos tendenciosos de carallo con Damián. Pilláronnos. As cousas como son. Xa nos cazaron, xa non engañamos a ninguén. A mí dame igual, eu son damianista hasta morir. Somos de Damián. Pero si é certo que... É un xogador de 5 carreras por partido. É que ademais é moi pequeno, eu que sei que é outro centrocampista. Para mí é un Busquets sen tener o seu físico. O sea,
non teño a min gustábame moito Kanté, por exemplo, que non para de correr todos, pero es que a Damián non lle fai falta. Es que Mostoboi tampouco facía moitas carreras por partido. En algún contraataque xa, e Bueno, Mostoboi xogaba parado, pero pero sí non que, facía falta. sí que polo ollo dá a sensación de que igual falta de seguir traballando nese puntiño. Pásame un pouco igual con Fer López, que o vexo todo completo, pero con un puntiño máis de velocidade é un xogador máis adaptado a todo o que ten por o redor. Pero bueno, lóxicamente, sendo un perfil moi Bueno, distinto, o que O rollo estaba é, dicindo Fran decimos que Damián é pequeniño, o sea, en plan, vese pequeniño, pero en casi todos los registros e datos sale con 1,80 m en casi todos los lados. Pero eso que mentira é. Eu tamén vin eso de 1,80 m. Non sei. Eu vexo en todos os lados e digo, claro, é que eu non sei, porque decir, eu sempre vexo no campo, vexo aí na tele, entonces sí que me dá a impresión de que o mellor é baixiño, pero en todos os sitios donde tal, mirei hasta no FIFA, o mirei, hasta Non no pode FIFA, ser, no tío, FIFA non pode aparece ser. 1,81, no FIFA aparece 1,81, en Transfermarkt aparece 1,80, en resto de páxinas tamén 1,80, o sea, en plan, eu Non chega a 1,80 porque estive moitas veces con el. Eu son para ser exactos 1,81 e non chega, pero sé que é máis alto do que parece. Eu calculo, agora vou mirar o móvil, pero eu calculo unos 77, 78. Bueno, de todos os xeitos é máis ou menos uns 10 centímetros máis alto que a min. Eu diría que eu co que non estou de acordo moito é con esa idea de que os xogadores bons son os que non necesitan correr. Eu penso que depende un pouco do estilo de xogador que sexa, non? Hai xogadores moi bons que teñen necesidade de correr máis e outros menos. Non penso que iso queira dicir necesariamente que un xogador por correr menos pois é que sexa mellor ou que se coloca mellor ou que ten mellor técnica, non necesariamente. Venme a cabeza moitos xogadores con punta de velocidade que utilizaban a velocidade e corrían moito e que eran e son xogadores moi bons tamén, non? Iso non sei se iso é tan así. Non, estou de acordo. A miña parte polo que vai é o rollo de cada xogador utiliza as súas virtudes. Me refírome. Damián utiliza a súa colocación e o seu instinto e todo. Fran utiliza máis o seu físico porque é o fuerte dele. Entonces cada un utiliza unha técnica. Igual que Aidú aproveitaba o seu físico para suplir esas carencias tácticas. Entonces, obviamente, cada un intenta aproveitar porque sabe que é o seu fuerte e sabe como pode rendir máis. Nada máis. Oye, claro. eso parece unha estampita, O que nos está enseñando o señor Alex por aí. É unha cousa. A ver. Hostia, pero que, Alex, aí hai máis de 3 centímetros ou 4 de diferencia de altura, O sea, quero dicir, eu diría un 74, un 75, como moito, así, visto na foto. A ver. Se tú mides un 81, Damián, que sí que creo que mides, porque eu estiven contigo, claro, tú mides un 81, o sea, teño claro. Pero digo, Damián entonces mide un 74, un 75, é pouco máis alto, un pelín máis alto que a min. Por favor, Damián Rodríguez, si nos estás vendo como algunha vez dixeron que nos biches, por favor. Pero mándanos foto de descalzo e co chisme aplanándoche ben. Nada de facer trampas. Pero eu quero saber nada de facer trampas, Damián. Vamos a ver, estou vendo aquí unha foto de Damián Rodríguez na renovación cos outros canteiráns e vexo que é un pouco máis baixo que Hugo Álvarez. Dá sensación. Máis baixo que Hugo Álvarez? Dá máis sensación, mira a foto. Eu creo que non. Non sei. No, aí parece máis alto que Hugo Álvarez. Está máis adiante, Sí, pero Vou buscar outra eu foto. creo que é máis alto. Vou buscar outra foto. Creo que é máis alto. É que está pegado a Durán tamén, que ainda que o vexas así, penso que é máis que Pablo Durán. Mira. A ver. Esta foto é intachable. A ver. Intachable. A ver. Vamos a ver. Hugo Álvarez mide un 75. Aí non hai 5 centímetros. Imposible. Eu non vexo nada, así que non podo. A ver, máis alto que Hugo, si canto mide Hugo Álvarez? Un 75. Ai, pois aí hai un 78 polo menos, Canto mide Pablo Durán? Menos. Damián, eu estive varias veces cos tres e Damián é máis alto que Pablo e que Hugo. Un 76, Seguro. Pablo Durán.
Pois, bueno, sí, parece un poquinho. Pois entonces igual vai ter razón aquí. Probablemente o que máis tiña razón sería Alex. O sea, en plan, seguramente anda polo 78 ou tal. Sí, un 78, por aí. Por favor, Damián Rodríguez. Nunca te pedimos nada. Tes hasta un emoticono cunha ovella ca túa cara. Que lle diga a alguén por algún lado cuánto mide. Solo pido eso. Non pido máis, de verdad. É unha cousa que sí que pareceme curiosa porque hai tempo vi Pero que ao final, medía digo, 1,80 o tema de e poñerlle, Beltrán un pero digo, 65. o tema de poñerlle a cara de Damián unha ovella, eso ao final como foi? O Eso sea, foi porque cousa túa. Foi cousa túa. No. Cousa miña no. Eu desde o principio, desde de los tiempos, eu fun adorador gustaría meter un santo aquí que se chamase San Damián. Eu de feito xogando Nome de santo. xogando FIFA chamolle el padre Damián. El padre Damián. Sí, señor. Sí, sí, señor. Sí, señor. Entonces, joder. Pero a realidade é que, hombre, si a ovella Mario lle gusta Damián, pois a ovella Damián. Home, o búfalo de Tomiño, pois está claro que é un búfalo. Pero a ovella Damián, pois sabía. Se non que lle pos o metrónomo Damián polle a cara nun reloj de bolsillo. Home, pois non. Metrónomo Damián, eso sona ben. Por leva os tempos, toca tal. Isto estaría Claro, ben, pero máis que pero metrónomo, non poñerlle a sei. Non é tan sinxelo. Ou metro cuadrado Damián. Que non se Cronos move. Damián. Cronos, que era Vale. o dios do tempo. O dios Ovella Damián. Ovella está perfecto. Ovella está Joder. perfecto. Pobre home, ovella Damián, madre mía. A ovella Damián, estar aí Pero pelexando eso anos e foi, anos, xogar en primeira eso foi unha das división. túas Eso foi unha das túas invencións, que eres un liante, sempre estás aí con cousas aí, e despois botasnos a culpa a nós. A ver, temos incluso o giralcóptero de en absoluto que é Giraldez Bueno, unha claro. hélice na calva. Pero o giralcóptero está guai. O sea, isto é El helicóptero un pouco como Doraemon, ¿no? Sí, claro. Coa Ahí carta está. de... Coa Claro, carta de Giraldez. Giraldez é o peto máxico, que sempre le ven as xogadas e saca maxia dese peto. E claro. Di por aquí en absoluto. ¿A qué hora de la madrugada y con cuántos estupefacientes en el cuerpo se te ocurrió lo de una oveja con la cara de Damián Pablo? Totalmente. ¡Un momento! Que pasou aí? Gol. Atención. Quintáns celebra a súa 18ª suscripción en Twitch. Un aplauso para Quintáns. Yeah. Plus. E máis ou menos cómprame o de metro cuadrado Damián, porque di, ponlle a cara nunha baldosa, que es lo que se mueve en el campo. Bueno, Pues está, baldosa tamén. baldosa Damián. Imagínate un adoquín ca cara de Damián. Aí tallada. Bueno, en fin, que estamos de carallo a estas horas xa. Estamos de carallo. Non sei que máis nos queda por comentar. Iago xustiño, Borja moi ben, Iker especialmente ben, para o que viña sendo que estaba sendo bastante pouco, por desgracia. Gustoume o Guito Álvarez, a verdad. Extremo dereito. Hai que falar, eu penso xa de Joel Lago como un xogador xa para o seguinte ano, de un xogador serio da primeira plantilla e con moitas opcións incluso de ser titular. Sí. A verdade Porque que sí. xa non é que che dé a opción de xogar no centro da zaga, senón que cando xoga en defensa de 4, como outro día, cando fai unha defensa de 4 tan clara, que de central dereito, o sea, espectacular, o sea, porque se reparten ben o espacio, chega todo ese carácter que ten, que quere dicir comes os, a min recórdame a esos centrais un pouco máis clásicos de antes, de intimidadores, de que de verdade os dianteiros pasaban as canutas con eles. Vou a definir brevemente a Joel Lago. O ano que ven, máis ou menos por estas fechas, na volta de semifinais da Conference League, con el sancionado, eu e Joel Lago, eu voume con el ao estadio de la Lazio en medio dos ultras aí. Joel Lago e eu solos. E barredes con todo. Voume a verla con Joel Lago eu. Esto ahora mismo, o sea, parece un guión da película de 300,
básicamente. Sí, sí. Efectivamente. Porque además, ¿quién cree que non xogaría? O sea, estaría na bancada, ¿no? Aí. No, estarían na bancada, sí, pero matando Hugo nazis, o Mayo, sea, non hai máis. Claro, claro. Nos facemos un Hugo Mayo aí, encapuchados de incógnitos. Bueno, Hugo Mayo aquel En día moi medio de do- incógnito non iba. das balas. A ver, eu creo que ven sendo habitual o tema de Joel Lago. De verdade que dame a risa incluso de acordarme de máis de un. De un en especial que decía que estos rapaces que non estaban listos e aquí unha hostia detrás de outra. O sea que cada un que sube é mellor que o anterior, macho. E da igual a posición. Xa me dirás É o que nos que, queda. que posición necesita ter É o que máis nos os queda. huevos negros e ter anos de experiencia que a de central. E chega este tío que estaba xogando no Couto hai un par de meses e que agora chega Lewandowski Sorprendeume que coa convocatoria de certo medio centro non chegase a xogar ningún minuto, que pase que, quer decir, Bueno. despois co devenir do partido sí que non me acaba de sorprender, pero sí pensei que despois da temporada que está facendo, pois eu penso que hai un amigo que tiña que haber tido minutos ou que eu espero Cuántos que os anos teña para o ten? próximo partido eso. O contexto do partido non era favorable, pero eu estou seguro que vai debutar e ademais vai estar en dinámica xa do primeiro equipo hasta o final. Sí, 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 no, pero que Miguel Román a a mí Miguel Román é unha das miñas debilidades. Pero Tamén, o quer decir, Fortuna hoxe, lo ve. joder, macho. Puto Morevieta, de verdad. Bueno, a ver, tampouco hai que andar aí, quer decir, para min xa a Bueno. tempada que fixeron está moi Xa, ben. pero cando tes outros intereses e queres que o Fortuna quede por riba de certo equipo, dame rabia, dame rabia. Bueno, en fin, cousas ourensanas. Que me faltaba por decir? Falamos moito de Joel Lago, como é lóxico, como para non falar de Joel Lago, pero toque especial a capacidade de redención de Carlos Domínguez. Antón xa pon as gafas. Quita as gafas. Sí, sí. Oye, o tema de Mario Seijas, con micrófonos aí que se mezcla un pouco co outfit e que parece totalmente un alzacuellos, Estou vendo a estou vendo a León 14 ahora mismo. Estas horas 14, non de 14. Aí foi 14. León 14, temos un papa que parece sacado dunha peli de Benny Hill ou algo, madre mía. Cando dicen, el Papa León parece un sketch de la que se en fin. avecina. En fin, ten unha cara de pájaro de cuidado. Vamos ao futbolístico e tal. A mí non me sorprende nada, quer decir, creo que somos No, así de claro digo, creo que somos moi inxustos con Carlos Domínguez despois de todo o rendemento que deu ao largo dos partidos. Tú analices todos os partidos desde que empezou, o sea, en estos anos, desde que empezou hasta agora, e sempre cumpleu e sempre fixo un bon partido. Vale, caga aí un pouco, bueno, por non decir moito, nun partido, no, pero cagou nun partido de tal, pero quero dicir, o tema é que xa todo o mundo no cuello, que pasa, non pode ter un mal partido un rapaz a canteira que cantos anos ten, claro. Joder. Para min estás a ser moi injusto, sempre estamos como moi resultadistas e moito na dinámica do que é o Celta como afición, porque en plan, gañamos un partido, xa vamos ir a Champions, perdemos un partido, vamos a descender. E penso que non debe de ser así nunca, e moito menos con un rapaz que para min, Carlos, é que deu un rendemento espectacular e sempre deu un rendemento moi bo. Eu acordo o meu partido precisamente que foi o día que nos coñecimos, Pablo, en persoa, o día do Barça. Ese partido é para marcar de Carlos, pero é que xa non é ese partido. Sin xogar un puto minuto todo ano, casi. Claro, os partidos que xogou el, estadísticamente, gañou un 90% unha barbaridade, non me acordo. Igual digo 90 é unha barbaridade, pero un 70% é probable que os ganas ata daquela e facendo os partidos. Entón digo, joder, será que Carlos no, para nada é un mal central. Que pasa que, bueno, hai que entender os contextos de que a mellor estás moito tempo sin xogar porque está Marcos Alonso, porque está Starfel nun momento de tal, pois é normal que a mellor algún partido poida ter algún altibaixo. Pero está rendindo ahora, pois como estuvo rendindo habitualmente, sempre que xogou. Hai que pensar un pouco máis
a nivel de todo o que se fixo e do rendemento en xeral e non ser resultadista con un partido en concreto e andarlle tirando por rapaz barbaridades por Twitter ou por calquer outro lado porque fixo un partido desastroso, sí, pero un partido nada máis. Ben, estou de acordo. Claro, para min é importante que ter iso en conta con todos os xogadores que veñen de abaixo, non? Pois Carlos Domínguez pode ser un exemplo, Alfon pode ser outro exemplo, que ten moi bons partidos, pode ter un par de partidos que non está tan ben, pois non hai que pensar que xa non funciona, pero estou tranquilo nese sentido porque penso que Giraldez ten iso moi claro, non? Penso que a psicoloxía de Giraldez deixa moi claro que é un adestrador que sabe levar os xogadores dende ese punto de vista, non? Pode que haxa un mal partido Carlos Domínguez, pero iso non quere decir que xa por iso deixe o adestrador de confiar nel. Segue a telo enchufado para cando teña que sair. Penso que esa é un dos acertos, unha das cousas que hai que salientar de Giraldez cando se di que ten os xogadores enchufados. Non ten que ver só con que xoguen, con que non xoguen, sino que se sinten parte dun equipo, parte dun todo, parte dun proxecto, non? E iso ten que ver tamén con esa idea psicolóxica de coidar os xogadores dende ese punto de vista, porque evidentemente para un xogador máis xove, con menos experiencia en primeira división, ter un erro importante, pois non é o mesmo que se Marcos Alonso ten un erro importante, non? Por exemplo, Marcos Alonso, pois penalti, expulsión, non xoga o seguinte partido, etc. Pero é un xogador que xa ten unha trayectoria importante, non? E non lle vai afectar probablemente tanto como a un xogador como a Carlos Domínguez ou João Lago ou os que sexan, non? Penso que iso é algo que o adestrador ten bastante en conta. Querido Alex, algo que decir do señor Domínguez? Xa o dixo todo Mario. A ver, o aficionado en xeral, non vou decir o celtista, pero tende a quedarse co último que ve. E que Carlos ha feito un partido horrible, que é a verdade. Todos os ten, hasta Iago Aspas tivo partidos horribles. Claro. Varios. Non quere decir que se borren os 3 últimos anos. Carlos Domínguez non creo que chegue a ser nunca Varesi, pero é moi bo central. Para o Celta, para mí como central de rotación, para mí para o Celta, pero de sobra, vamos. O que pasa é que o que dixo Mario, estar Fele e Marcos Alonso deron un rendimento tan brutal que a ver que era o cara bonita que lles quita minutos, pero que Carlos Domínguez non é o central de fai 2 partidos. É o central que levamos vendo 3 anos. Pues sí. Bueno, pois con todo isto, queridos amigos e amigas, antes de facervos a última pregunta, por certo, acabou a enquisa 6% di que o tema de Marcos Alonso non foi nada, 8% di que penalti vermella e un aplastante 84% di penalti e cartón amarelo. Bueno, creo que é un pouco a opinión xeral incluso do sacerdote no día de hoxe. E tamén se pode comentar que a xente é moito máis de Heineken que de Mau, non? Bueno, vamos a ver porque ahora hai outra enquisa activa no chat, que por favor a xente entra a YouTube e empeza a votar aí no chat, porque é algo que me interesa especialmente. A opinión do señor Alex perde forza cando, gracias aos bulos e ás fake news, intenta influenciar a rapaces que ainda non teñen unha idea ben formada para que pensen como él. Por lo tanto, este tipo de personas para mí, bueno, pérdenme un pouco. Que non sirva como precedente esta luz deste bicho que hai aquí atrás, que solo está verde polas victorias. E pregunto vos, amigos e amigas, medallero, antes de nada, 2 MVPs, 2 pufos, xente do chat, por favor, ide pensando nos 2 xogadores máis destacados do Celta para ben e os 2 para mal, que está jodida a cousa. Non sei se alguén se anima. Bueno, cos MVP supoño que será algo máis sinxelo. O primeiro que teña claro, que se tire o pescozo.
Pois eu vou dicir Moriba e Guaita, porque Guaita dánselle moitos paus, pero fixo unhas paradas importantísimas nese partido. Entón, se me permitides, eu vou romper unha lanza en favor de Guaita, que neste caso penso que deu puntos, non só deu puntos, senón que fixo unha das paradas da xornada a ese remate de cabeza a saída dun córner, que se tivese entrado iso, outro galo podría ter cantado. Entón, gustoume, por exemplo, gustaronme moitos xogadores do Celta, pero vou decantarme nesta ocasión por Moriba e polo porteiro. Mario? Teño claro tamén que Ilaix para min é o gran protagonista do partido, pero é que o segundo non sei nin... De verdad, que non sei. É que lle daría a Moriba, o sea, únicamente. O resto creo que están todos a un nivel máis ou menos bo, o sea, fixeron un bo partido, hai algún que un pouquiño menos, pero quero dicir, Guaita fixo bo partido, Hugo Álvarez para min, bueno, sí, veña, Hugo Álvarez. Paréceme que fixo un partidazo, sí, señor. Hugo Álvarez. Espectacular. Alex. Eso quedei contigo. Ilaix Moriba, sen dúbida. Sorpréndeme que aínda ninguén o destacou, pero Fran Beltrán. Para mí, o aire que deu ao equipo na segunda metade, gran verdade. Para mí, brutal, Fran Beltrán. Sí. Sí, deulle moito traballo. Quero dicir, no, pero que estiveron a nivel xeral, quero dicir, tanto Hugo Álvarez como Beltrán, como incluso entrando a min Ristich estivo ben, Cervi estivo ben, o sea, que mira que eu a Cervi teño de dado caña e todo iso, pero bueno. No, pero moi loitadores, quero dicir, eu que se lles pedía o traballo que teñen que facer. Borja entrou e fixo espectacular tamén para min, o sea, fixo un grandísimo traballo, encima enchufa un golazo. Eu que sei, é que estaba moi nivel, pero bueno, sí. É que Mario, para gañar un partido así, 3-2, en inferioridade máis de 50 minutos, ten que ser un traballo coral, realmente. Entón, pois, é difícil elixir a un. A min tamén me gustou moito Beltrán, e penso que hai que suliñar a importancia de Beltrán en xeral neste equipo. Tamén leva moitos paus, pero dende o meu punto de vista é un dos xogadores máis importantes deste Celta. Esta é a miña opinión persoal, que sempre deixo caer no Bar Celeste cando teño a oportunidade. A xente por aquí un pouco nesa liña tamén. Quintáns que puña Moriba, Guaita e Beltrán. La entrada de Beltrán dio mucho equilibrio con Ilaix. Celtista 22 dalle a Mingueza e Ilaix, pero di que Fran brutal. En YouTube, Tino Neira xa se lanza directamente con Ilaix e con Fran Beltrán como MVPs. Eu vou ser pouco original, voulle copiar a Mario Seijas. Voume quedar cun Ilaix Moriba Imperial e cun reconciliado Hugo Álvarez, xogando especialmente na parte dereita arriba, que incluso co propio Beltrán pois deu un pouco esa xogada do gol de Mingueza, e que creo que estivo bastante acertado en xeral. Houve unha xogada que lle faltou un pouco de malicia, de pegarlle, pero ben. Gústame, máis alá da bandeira, é un xogador que de verdade me entusiasma. Leo algún pufo por aquí xa. En absoluto dallo a Guaita, despois a Moriba, os MVPs. Os pufos son un pouco máis controversiales. Antón, abra a lata. Para min do Celta o que menos me gustou foi Damián, pero bueno, tampouco foi algo terrible, non? Cústame moito encontrar pufos neste partido. Podo dicir que sí, non me gustou demasiado, pero fora diso, que de novo é un traballo coral de todo o equipo para gañar un partido deste estilo. Saindo do equipo, pois pufos para min o Sevilla, eu agardaba moitísimo máis do Sevilla, e o árbitro tampouco me gustou por algunhas decisións que tomou, e non só simplemente por ese cartón vermello. González Fuertes. Pois eu vou dicir que o pufo do partido tremendo foi o árbitro e o VAR e punto.
O sea, non creo nin que... Para min, ningún xogador do Celta fixo un mal partido. Para nada. Hai xente que fala de Yago, hai xente que fala de tal. Yago fixo o traballo que tiña que facer. Leo bastante Iago, Williot non entendo por que se lle dá, porque para mí fixo un traballo brutal e deu unha asistencia que parece que non deben de contar, unha boa asistencia. Non entendo que ten que facer Williot pa tal. O sea, ten que marcar goles todos os partidos reventando pola banda e tirando ou tirando de exterior para que esteña a xente contenta. Para mí fixo un bo partido. Non creo sinceramente que lle teña que dar un pufo a ninguén e creo que non hai naide por debaixo ou hai demasiados nomes ao mesmo nivel como para él. Non lle vou dar o pufo, así que o pufo para min é para o VAR ou para o corpo técnico, para o corpo arbitral e vía. O sea, non hai ningún outro pufo que non enseñe ese. Sí, Gudel tamén deu unha boa asistencia, que hai que dicir. Como nos vellos tempos, Son a Gudel aí. Son o protagonista. Lembra que cando Gudel era o grande do Celta. Son familia. Son familia. Sí, había quen dicía Gudeli tamén, entón nunca tiven claro se era Gudel ou Gudeli, porque claro, serbio non falo aínda. A xente por aquí, mentras escoitamos a Antón chapotear cos pés na piscina, fala de Iago, fala de Iago. Esto a 5.000 kilómetros de distancia, entón non me preocupa. A ver. Que volvimos. Espera, que se foi a conexión, Mario Seijas, por favor. O túa mensaxe repite, a ser posible. Repetimos. A ver. Que todo que se meteu con Damián e lle deu un pufo, que sean do loro, porque poden pasar cousas. A Damián no se toca. Respeten. A Damián no se toca. E se non, cuidado porque esos monigotes que vedes no chat que teñen unha chave inglesa ao lado, en calquer momento actúan de censor e vadevos tomar polo cu de arriba abaixo todo. Todo pero o propio Rick puxo pufo a Damián, joder. É verdad. En plan, autocensura. Todo o plan por terra, que barbaridade. Joder. Que nazis somos, Dios mío, aquí censurando a peña. Sí, somos desde logo. Ay. Bueno, en fin. Bueno, falta Alex, tú das pufos ou que? Sí, a ver, quísteme o calvo feo, o calvo guapo mío, no, o mamarracho ese, e logo eu quero darle... Mister Asubío, Dixe o pufo Mister Asubío. Non, a... González Fuertes, Vale, perdón. Al outro, mister, al outro. E o segundo pufo? O segundo pufo a Joel Lago. Como? ¿Cómo? Justifica Miguel Lago, sí. Miguel Lago cómico? O cómico Miguel Lago? No. Cantón vai caer o lago? ¿Cómo? Porque se sigue abusando así da xente, van a meter preso le deu por atrás a Lewandowski, pola boca a Mbappé, está mollando orellas ya e pareceme mal, sabes? O sea, acaba de ver, está xogando con xente máis maior, o sea, hai que entrar con un pouco máis de humildade, sabes? O sea, non podes vir, sabes? O sea, isto parece non sei, a discoteca de Mondariz, sabes? A discoteca light destas de os rapaces de 14 anos e yo el Lago entrando pola porta e todo isto. O sea, non porque pasa o que pasa e as leis están que están moi duras últimamente. O beso xa nin aquí, o beso aí en Guantánamo, veciño de Antón, o sea. Sí. O no Salvador tamén, porque agora é o Salvador onde envían Tamén, o CECAP, no CECOT ou algo así, sí. CECOPI. Vale, coas malas algo a trucha aí. O mandan aí a Joel Lago e fai unha limpieza, vamos, no CECOT. CECOPI era onde facías as fotocopias, Pablo, para a universidade ou algo deso. CECOPI era outra cousa, verdad. Pirateando os libros, claro.
que iba a decir? Non quedan ni nos guardias allá. Con John Lago, pa Aquí por a Oh. xente, beso, Pufos, Aspas, Damián. Bueno, Quintás non llevamos a decir nada porque deixa un dineral aquí todos os meses. E somos censores, pero solo que a xente que non nos subvenciona, como bo medio de comunicación que intentamos ser. Que tamén nos di por aquí, tranquilos, he hecho 7 veces la calculadora de la Liga y con 4 puntos tenemos casi garantizada Europa League. Bueno, de eso falaremos nos próximos programas. Pufos, Willy e Damián, dalle Rick, e lle pide máis regularidade a Willy. Bueno, para mí os O da regularidade eu ya razón. Sí, hombre, está claro. Está claro. Despois tampouco, eu de verdade, o sea, como para darlle un pufo a Willy neste partido dando unha asistencia a todo o traballo que fixo, non sei. A ver, eu penso Que eu non estou de 21 acordo. anos, pero non segue a cousa. 21 anos, Eso encima, o sea, que- quer dizer que se Aí fálase pero Dale, fálase de Fer como unha perla e de Williot facendo cousas así tamén mental, fálase como se fora un pufo. Non o entendo, o sea, é que non acabo de entender. Os dous teñen 21 anos e un futuro por diante espectacular. Non sei. He dicho sea de paso, a única, entre comillas, discusión que tiven con Mario dende que o coñezo foi por William, precisamente, a súa idade. Pensando igual, pero dicindo cousas diferentes. Pero que sí, que é un rapaz que, por moito Bueno, que... joder. O sea, él non ten a culpa de que costase 5 millóns e tal, pero é que é un canteiras máis. Esa ten bastante máis bagaxe que moitos dos que estamos alabando ahora, o sea, tranquilos que va a ter tempo de coller regularidade, que con 21 anos regularidade non tiña ni Aspas en segunda división. No. En segunda, No, está claro. tranquilo. Pedides pufos nun partido bo do equipo e botades bronca. Non os entendo, rapaces. A Pablo e a min. Pufo, Ristis e Cervi. O carallo. Moi ben, Rick, tes razón. Pufo, Ristis e Cervi por pufeiros, en xeral. Por pasar todo o ano formando parte do club dos atracadores, que nos están levando os cartos, Aí está están aí todo o ano aí rascando aí ben. A verdadeira delincuencia. Son un pouco como os gastos pasivos, esos, ou os gastos non sei que cando hai que apretar a costa de enero dicen, bueno, hai que empezar a quitar a suscripción de Netflix, Spotify e tal. Pois Mijailo e Netflix, Cervi e Spotify, Premium Plus, cos podcast todos incluso. A ver, eu non quero ser o que meta aquí un pouco a man na ferida, pero este ano temos dado pufos por bastante menos que a parada de balonmán que fai Marcos Alonso no minuto 40 e tantos. Non o vexo un fallo grave, o sea, creo que Peque levanta o balón así tal e que o pilla por sorpresa porque el girándose, hai que pensar que non sei se viste os últimos partidos, pero a Marcos Alonso costalle girarse un mundo. En velocidade precisamente non é o seu forte ahora mismo. Non creo que seña un erro tan grave. O sea, sí é un penalti, sí é tal, pero bueno, algo puntual e algo que Bueno, pero estamos pode baixo suceder mínimos. Estamos ahora mismo en Bragas. Temos que dar o pufo a alguén. eu non lle daría a Marcos. Hasta ese momento fixo un partido espectacular. Pero o sea. hai que ter en conta que Mario Seijas non lle deu a ningún. Entonces, claro, se as normas de Mario Seijas son diferentes aos demais, pues claro que non lle daría a Marcos Alonso. Tens razón. Bueno, en fin, que non sei. Eu pufos non sei con que me vou quedar, pero sí que vou cambiar os meus MVPs, que van ser Mario Seijas, Antón e Alex, de novo nunha gran victoria do Celta, aquí reunidos ás tantas da mañá ou da tarde na piscina cos pés a remollo, e seguramente rozando un Celta. ¡Hostia! Cuidado, Antón, non graves moito eso, que hai xente que pagaría por ver eso. Cantidades de diñeiro. No, podes pensarse que non pagamos. Vamos a facer unha campaña para OnlyFans de Antón. OnlyFans despois de Antón. Hai que financiarse por algún lado. Dime dónde está esa gente porque
Vamos, un carrete entero mando. Antes que ir vamos, le mando o que queira, vamos. Bueno, en fin. Que, Hostia, No me- Rick. Puf, Carles Pérez, sendo do Celta, non? Pufo Manu Sánchez, que se meteu un propio condenado. Ai. Bueno, en fin, que non sei que facedes o martes á noite. Por certo. Pois eu penso que participar aquí. Pensei que hoxe iba a fallar, o sea, Eu porque tamén. non foi no meu coche, fun, claro, con xente eso, entonces despois do partido do Breo paramos a comer algo porque estábamos famélicos, porque na zona VIP a verdade é que arramplaron con todo, hai todo gratis, pero a xente parece que, non sei, parecía aquilo pois o día do apagón. E nada, pois paramos a beber e a comer algo e ao final entre vir para aquí, chegar a casa tal cual, pois en plan, pensei que xa non daba chegado ou que iba a chegar moi tarde ou eso, pero bueno, ao final pois cheguei, conecteime e agora xa comerei algo máis. A mí ainda teño que cenar. Sí, eu vou cear agora, pero o martes podes contar comigo, estarei disposto. E non hai Eu Barceleste o tamén. martes? Despois, Antes do partido, Non, despois? Bueno, claro. o martes non, haberá Barceleste probablemente mañá, pero non o martes. O martes pode que cambiemos pro mércores. Gran, O día gran, despois Non sei, do partido. non sei a que día, a que hora xoga o Celta. Gran canle do Bar Celeste, o sea, podedes vos pasar e suscribir buscando que iredes. Eso Agora sí, mesmo. en Twitter non sigades ao Bar Celeste porque non é a Sí, conta sí. de Hai non é a outro conta Barceleste? precisamente. Hai outro Bar Hai Celeste, unha conta en Twitter, unha conta, pero hai unha conta en Twitter que se chama o Bar Celeste, do ano 2019, e bueno, eu non sabía que existía, pero outro día atopeina a través de Mario, e eu sí, pensei que era, eu pensei que era oficial. deles, eu pensei que era de Antón esta No, xente, claro. O no, Barceleste. non sei de onde saiu iso, pero Bueno, bueno, o ou- programa levan de 2017, esa conta de 2019, non quero decir que nos copiasen, pero bueno, pode ser unha ou sí, coincidencia tamén. ou sí. Pero Ou lle queren quitar os cartos a Antón pola conta, en plan, direi, vendo xa conta ahora por 50 pavos. Van a un mal lugar con iso, penso. direi algo máis. O sea, o do Barceleste jodido. Pero eu, antes de cambiarme en Twitter a @PabloVerdeal, era srpablo1, porque hai un brasileño que decidiu chamarse srpablo no Señor Pablo. 2014 ou algo así. Polo tanto, Hostia. a ese brasileiro ca foto de Mickey Mouse, grazas por ser tan sinvergüenza, por joderme a imaxe de marca desta gran empresa e por apropiarte de seguidores que seguro que algún te ten caído de esto. Bueno, en fin, oye, deberíamos ampliar plantilla, ahora que penso. Deberíamos invitar a alguén máis alá dos que falamos aquel día, Mario. Sí, eu penso que sí, que alguén se podría meter, sobre todo se pode ser unha voz feminina, estaría ben. Meter Sí, algunha estaría muller ben. que opine de fútbol, estaría ben. Deberíamos invitar, é que non sei nin como se chama nin nada de nada. Pero comentei no principio do programa, viume falar cando estaba eu falando con quen estaba eu falando? Con Roberto Carlos Carballo da Radio Galega. Viume falar unha rapaza que era a que fixera a letra da canción que poño nas intros dos directos, Oh. que é unha versión de Será porque te amo da Peña a Tapa Celeste. Por lo tanto, un saúdo, se se quere pasar, pois Bueno, adiante. Estou pensando, é que eu non teño na miña Peña Norte Celeste hai algunha rapaza. Tamén quero dicir, poido preguntar se algunha quere participar, algunha que teña a ver, pareceme bon falar. aí está, pareceme un pouco feo incluso o de, bueno, vamos a meter aquí unha rapaza porque hai que ter... No. Quero dicir, algunha que teña pues, esa iniciativa de falar, Que de tal, teña que lle ganas, guste, que isto, teña claro. ganas, ademais, porque moita Claro. xente- Non meter, obviamente, non meter unha muller por ser muller. Por suposto que non. Alguén que tal, pero quero dicir, como hai bastantes rapazas e falan de fútbol e son así tal, pues podría preguntar se Escoita, algunha lle apetece. algunha que tal. animación pode estar 65-35, 60-40, algo así. Sí. O sea, eso é algo que sí que cambiou estos anos, eu penso. Mm. Non sei.
Non sei. Exageras un pouco, pero sí. Hai moita rapaza, pero 60-40 tampouco. No, 60-40 non. Pero 65-35, o sea, unha rapaza, tres rapazas por cada 7 homes. De cada 10 Bueno, persoas, pode ser, Non sei. 3 rapazas e 7 hombres son o 30% de rapazas. Ben. Eu creo que aí sí 70-30. que... Máis ou menos, aí está. fala en absoluto. A mí del Bar Celeste, tanto Susi como Marte me parece bestial o que Aí aportan. está. Sí aí que son comunican moi guai, o sea, a verdade é que outro día eu estiven coas dúas, coincidín coas dúas, e a verdade é que enormes, o sea, moi fácil ademais falar con elas, non sei, é como non sei, sentime moi cómodo. O sea, sentiche este Marta e Susi son dúas... bastante mellor incluso que aquí, Mario, podemos decir. No, iso non é o que dicía, pero o que eu si, o que eu digo... Mira, Que ha pasado? Hostia, con qué cara quedó Mario Seijas, qué barbaridad. ¿Qué ha pasado aquí? Qué barbaridad iba a decir Mario Seijas, sabe Dios. Sabe Dios. cuidado aí. Ahí estamos. Hola. Cortouse, sí, está, sí. Eu seguinte escoitando de todo, sí que ven que se Eu parou aí tamén. en internet. Estás me escoitando? Ahora sí. Pero eu víate perfectamente falar, Quedaches, estivemos falando entre quedaches nós. cunha cara que iba a soltar unha faltada que me meteu un pouco de medo, incluso parecía o Ilais que tes aí o teu carón. Probablemente aí, Un pouco Bueno. así, un pouco así. No, A verdade Susi e Marta son dúas boas amigas da época da universidade, estudaron filoloxía inglesa comigo no Cubi, bueno, son celtistas dende sempre, ademais Susi xogou moito fútbol, nesa época na que as rapazas comezaban xogando cos rapaces e despois estaban relegadas a xogar fútbol sala. Agora iso por sorte cambia, Ostras. pero na súa época foi así. Pero sí, son moi coñecedoras do deporte, practicando ademais, bueno, pois son boas amigas de hai xa décadas. Oye, Sí, hai con que moi bons decir- criterios, porque quer decir, unha cousa é falar por falar e outra cousa é ter xa criterio e cousas e tal, teño moi bo criterio en xeral, quer decir, a min gustame moito. Quer decir, xa como espectador do bar xa me agradaba o que dicían, pero quer decir, xa colaborando tamén a forma de interactuar está genial, o sea, podes falar do que queiras e ao nivel que queiras que sempre che contestan cousas interesantes que aportan, está claro. Hai que decir E Marta mesmo fai unha cousa a Vigo para ver partidos do Celta. sin desmerecer as contertulias do Bar Celeste. Hai que decir que aquí a altas horas da noite a señora Alison se asentou bastante máis cátedra do que vin eu en ningunha canle da historia do Celta. Todo hai que dicilo. E non sei eu si tanto Susi como Marta en algún momento caltaron a soño con voltar a Europa a todo pulmón. Ese momento foi moi grande. Eu eso ainda non o vi. Claro, iso é insuperable. Iso ainda non o vi. Insuperable. Sinto decir. Eso é insuperable e dá igual o sexo masculino ou femenino. Iso é totalmente insuperable. Eso foi o clímax da historia desta canle. É que nin entrevistaron a ver. o Stoboy, macho. Ollo, pero de Alisson, o que mola de Alisson é Perdéramos que aquel día. pero o que mola de Alisson quere decir que ela cantou aquí, pero despois cando a coñecimos en persoa empezou a falar das alineacións, os cánticos que facía e todo iso e se dixe, bueno, No, pero completa, imposible, Mario, o sea, completa. insuperable. Empezou O a sea, falar- Alisson é insuperable. Non empezou a falar das alineacións. Insuperable. Empezou a falar da alineación do Celta do 2001. Ou que sei que digo, pero esta rapaza, onde estaría esta rapaza no 2001? Para empezar aí, Jorovic, non sei que, pero. Bueno, en fin, cousas veredes. Hai xente que está mal da cabeza por aí, Neste mundo cuánto tarao hai que incluso lle inculca aos seus fillos que é mellor a Conference League que a Europa League. Gratuitamente a estas horas faltándolle a Alex o pobre, ao Alex que ten unha cara de sono, de reventado. De sono de decir, mira, eu paso deste payaso, que digo que queira. tú faltándolle cando ten Alex toda a puta razón do mundo, porque eu tamén penso como Alex de que é mellor ir á Conference. Para pechar esto, amigas e amigos, ahora mismo, con 18 tristes votos, a xente está dormindo, cun aplastante 61% contra un 39%, gaña a preferencia da Europa League fronte á Conference League.
Populismo. Eu prefiro a Conference League, pero bueno, Toma, non é este o momento de explicar por qué. toma, Pablo. Estou solísimo, 75-25. Pois non. 58-42. 80-20. Se contas a Alisson, 80-20 dos colaboradores aquí do canal. Madre mía. Bueno, mira, A ver, é que eu sinceramente digo, ganar a Conference aporte- será moi diferente a que che den esta copiña, ganar a Conference. Non o teño moi claro, Hai que ganar a Europa League. É máis bonito. A ver, Outro é un se basura. gañamos, É un puto oye, basura. se gañamos da tua vida, se gañamos a Conference, probablemente vai desaparecer nuns anos e vai ser un título que non teña nin Madrid, nin Barça, nin ninguén. Claro, E como a Recopa. poderemos vendelo por aí en Wallapop como algo que suba de precio de coleccionista. E o ano que ven poderás gañar a Europa League, xogar a Supercopa de Europa, por enriba de levarte 20 millóns no peito. Polo tanto, Que o Champions no 2027. Se gañas a Europa League, pero a ver, Si gañas a Europa League. Vale. Claro. É que pensei que a Conference daban o título de Liga tamén. Eu pasei facturas en marzo. Bueno, pasei facturas a finales de tempada con Giraldez e os rapaces. Pasei facturas en marzo cando eu dende verán aseguraba que íbamos a loitar, non sei se clasificar, pero a loitar por Europa. Xa o decía Mario Seijas tamén. Vamos a ir pasando facturas o ano que ven co de a Conference e a Europa League. Ti, por mis collóns, que non vas a celebrar o título. Non o vas a celebrar. Non che vou deixar. Voume plantar, ao pitido final vou coller o primeiro avión que salga de Budapest ou de onde sea que este e voume plantar na túa casa. E non te vou deixar salir. Bueno, xa veremos para aqueles. Onde estamos, que pasa co final desta tempada, para onde imos. E se queredes ver máis opinións diversas, dispares, mañá, previsiblemente, teremos vídeo como os Celtismo opina de antaño, Mario Seijas. Tú acordaste daquelo? Sí. Celtismo opina, A verdade é que eran uns vídeos divertidos porque a xente falaba e tal e iso. A saída, sobre todo a saída do estadio, que normalmente pues, a xente está máis calentita. Entonces sempre esas opinións de falar xa pues intensamente. De todo. Pois a ver mañá que sai. Bueno, amigos, haberá que ir dormir a Mona ou incluso cenar. A mí pareceme impresionante que eu e Antón vayamos cear a mesma hora, habendo 7 horas de diferencia, máis ou menos. A diferencia, sí. Aí estamos, sí, señor. Pois ese é o meu plan. O meu plan é cear e despois piscina. Joder. Ollo. Como vive a xente? Porque o tempo é perfecto aquí en Tennessee para isto hoxe. Así que hai que celebrar a victoria do Celta con unha pasea e despois como vive a xente un polo mundo chapuzoncillo aí. Como pero non é, xente? está non é a miña casa. Eu non teño Os nada profesores, non ves que en Estados Unidos é igual que aquí. En plan, os profesores nada, isto é por casamento, non, eu non esta non é a miña casa. Vale, xa veixo por onde fuche, Antón. Vale. Antón García Fernández, me casé por dinero y por la piscina. Y por la piscina de la suegra. Antón, eu teño unha pregunta seria. Si por algún casual da vida aparece mañá Ryanair e quere ser patrocinador deste programa, poderíamos pedirlle un vuelo a Jackson inmediato, sin escalas, para ir botar un chapuzón á piscina e volver de volta. Por suposto que ademais hai aeroporto en Jackson tamén. É pequeno, pero hai aeroporto tamén. Así que os de Ryanair que se poñen as pilas, que sobre todo que patrocinen o programa e despois que vos traian para aquí. Bueno, que ademais o tempo va a ser magnífico. Pero bueno, xa non tal, pero sería espectacular facer un directo os 4 desde Jackson. Na piscina. Na piscina.
Está moi de gil e gil aquí o señor Pablo, isto de que quere estar aí na piscina, como aquel programa dos 90 de Telecinco, eh? Claro, las noches de tal e tal, non? Pois, pero bueno, a piscina non vai moverse de sitio, así que se os de Ryanair teñen a ben pagarvos unha viaxe, aquí hai sitio, pero de sobra. Aí está, seguiremos pelexando por eso. Bueno, amigos, voume cenar e dormir que compre, a verdad. Foi un placer. A digestión. Sí, pues tú tes bastante digestión por facer ainda seguramente, porque como comeras todos os platos esos que nos mandaches antes, digo, Dios mío, vai ter unha noite larga o señor Alex. Pero bueno, como terá seguramente o señor Imanol Alguacil pensando que chega o Celta. Chego logo. Se vamos a Jackson e ao lado de Alex non durmo, que en calquer momento arráncame dun mordisco, arráncame un brazo ou algo. O que come ese home, mi má. Alex é o mítico que igual se dormía xa na piscina. Esa queda aí. Eu dormín moitísimas noites na bañera, En verán, boa. Eu prendía a bañera aí con auga fría e aí quedábame, poñía o portátil aí na mesilla de al lado, película e aí, a dormir. Se resbalo e tal, despértome, así que, pero en verano moitas veces, moitas. Cousas que aprendemos a altas horas. Home, eu no sofá teño quedado na bañera. Hostia, na bañera. Pero como quedan esos dedos o día siguiente, Dios mío? Pois eu non, en Vigo aínda non, aquí en Galiza non, pero co calor que facía ala en Logroño, que ese calor seco, es que non podías ni dormir. Eu iba ao chan porque se supón que iba a estar máis frío en 10 minutos non. Mirales. Eu me iba en auga. Alex, estaba unha vez aí o Demo cos seus secuaces, estaban aí no inferno. Antón pasa de rollo xa. Que ha pasado? Que as barbaridades que estás coitando. Estaba o Demo cos secuaces e vai un dos secuaces e en plan, cago en diola aquí, me cago en diola, que calor que fai. E dice o Demo, se fai calor aquí, imagínate en Orense. Eso tes que vivilo tú nas tuas carnes, Alex, en algún momento, porque cando empiecen a chegar os 40 grados a este pozo, ai mamá querida, que bravo. De verdad, eu ano pasado que por curro non me poden ir por aí adiante todo bravo, ai mamá querida, e facer directos aquí sin poder encender o ventilador porque se colaba o audio nos cascos. Mala vida, amigos, Tú mira como está Antón e como estamos os ourensáns. O mundo está moi mal repartido. Proba unha noite na bañera e facer directo. Vas descubrir un mundo novo, vamos. Tereino en conta. Eu descubrí o ano pasado con outra cosa en verán, pero reservo para outro programa. Cando Jaia, cando este tempo polas nubes, eu o digo. Xa pasan das 12 e xa non hai horario infantil. Saca Antón, non me puso o famoso reto por non gañar eses 3 partidos que dicen. O reto pode ser na clasificación europea. Digo aquí, en directo, en riguroso directo, e non sei se vou ser trending topic en Twitter Celta, pero digo o mundo novo que descubrí no verano pasado. E non vai pasar desapercibido para ninguén. Vamos. Eu cando dixen a meu irmán e meu pai que viñeron en verán de vacacións, e o veron eles e preguntáronme, eu dixen as cousas como son, porque eu vergoña ninguna. Vamos, traumatizáronse e non sei se ya 10 meses despois se les pasou. Eu non me quero quedar pero así. Pero non é para tanto, Non me quero quedar así ahora mismo. Ahora mismo abríseme un abanico de posibilidades tan extenso que... Bueno, sabe Dios. Reza para que vayamos a conference. Aí está. Oye, sei que moitos van probalo. Escribe. Ainda que non o digo, van probalo. Escríbenos por aquí Rubén Seoane, outro profesor en USA. Ollo. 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 Internacionais totalmente.
Un saludo para Rubén Seoane, por suposto. Por suposto. E seguimos sin nome do canal, Furancho Celeste pegou, pero por aí polos comentarios algún púsome señor Mapi, que é o próximo, xa, Señor o próximo é como a banca Parece- Balaídos, é o próximo. Sona a vendedor de mopas. Señor Mapi. Esa parece así coa man cunha mopa para limpar os esa sería. Sí, señor, de patrocinador da ACB para limpiar Ai, aí ai. o chan. Bueno, amigos, despedímonos telemáticamente de Antón, despedímonos de Rubén Seoane, que é parecido a Antón, así que tamén nos pode valer. E a vos dous, pois, se Dios quere, vémonos o martes. Estaría ben. A batea Por de suposto. Pablo. A batea de Pablo, Di por aquí, Rick. Pero en Ourense moitas bateas... No, por aquí non hai moitas bateas, te razón. Hombre, vale. Ourense máis ben o que hai bueno, aí polo Carballiño e tal, o mítico Sí, por o Carballiño mítico pulpo, Sí. o mítico hai vos pulpeiros aí. Sí, e outras cousas polo Carballiño tamén hai de carallo. Bueno, que nos vemos en outra. Moitas grazas aos dous e a Antón, alá donde este. Cause o teléfono á piscina ou algo, este home sabe o que lle deu que emoción. Que é un gusto, como sempre, que nos vemos noutra e que vai gañar o Celta. E como gaña o Celta xa está o conto. O sea, non suposto. si gana Como o a Celta, Noeta. si ganan a Noeta acabouse a película xa, non? Debería. Eu vexo estos. Ou moito me trabuco ou estos, pero a ver. Si, eu non teño moita esperanza Eu sei que de a Real ven moi mal e o Celta moi ben, pero eu creo, para meus cálculos non está mal iso. A ver, eu firmo o punto en Anoeta, Firmo o punto en Anoeta, quedaron uns 2 partidos para facer os 3 puntiños así de tal e asegurar aí un puesto en Europa Coliseu, así. o dou por feito no Coliseum. Seguro. Os 3. Os 3 puntos E en aí- o seu non vexo sí. nada claro, Non Seguro. vexo nada claro. Segurísimo. Os 4 de Vamos. sempre é un bo nome para o podcast. Os 4 de sempre. Sí, pero se ven outros xa non... Sería Sí. moi os dous de Ou se falta un. versión os dous de sempre, pero está ben. Pero entón teríamos que estar sempre. O Xabarín Club. O Xabarín Club menuda turra deu no No. descanso en Balaídos. Que barbaridade. Se liu ali o paisano. A televisión de Galicia. Bueno, carallo. En fin, seguiremos pensando. Seguiremos pensando que nos compre pensar. Vémonos. Deberías de facer un post en Twitter para que a xente poida dar ideas e despois recopilar como 3 ideas e unhas votacións xerais de como se chama o programa. Buah, eu teño o nome Buah, a ver, eu... A ver, aí vai. Pensei en 3 minutos, A ver. ou en 3 minutos, en 3 segundos, a ver. FDP. Pode ser fillo da puta, como ti dis que tes moitas gañas de que nos chamemos por aquí. Federación de e tamén fillos Peñas. dunha paisón. E fillos duña paisón. Non dices que o apoteosis aquí foi cando Alisson... Pois Sí. son as iniciais esas. FDP. A verdade é que, claro, eu Pero- quería buscar algo máis. Por exemplo, agora a xente que gravei despois do partido dixeme, isto onde sae? E digo, nun podcast, pero ten un nome un pouco raro. Claro, se eu lle digo a xente, se paso de decirlle en podcast celeste a decirlle en señor Pablo ou FDP, pois non arreglo moito a papeleta. Non arreglo moito a papeleta, pero seguiremos valorando. Tamén. Moi bo, a Rick Pepinillo pareceulle ben. Damián Club. Bueno, Damián Club é algo que tamén está a orden do día. Home, Damián Club debería ser obligatorio, pero bueno. vamos Fillos Damián. tampouco a- En vez de pai Fillos de Damián, Damián. fillo de Damián. A igrexa de Damián. A igrexa de Damián. A catedral de Damián, incluso. Por suposto. Bueno. Que Mira, teña un mira, sono xa. o derradeiro comentario de Rick Pepinillo. Ese. Ese,
Ese nome coa cara de Joel Lago aí, O de Antón. o beso. O de Antón De na Antón co piscina. sombreiro. Antón O sombreiro. O sombreiro é na piscina, xa. É na piscina, sí, señor. Que non tire ese sombreiro, por Dios. Que me vou, que non nos vamos. Volveremos pronto. Volveremos pronto. A ver en qué plan. Bueno, ahora sí. O Saludos martes, a todos. celebrando O algo martes grande, esperemos. celebraremos. Imaginades que gaña o Celta en Anoeta e que perden os demais e xa estamos aí. E contra o Rayo vamos todos borrachos perdidos. Bueno, é máis que probable. O de que vayamos borrachos, incluso si perde o Celta. Sí, Vas ir ao Rayo, Mario. Os que sí, non vai eu baixo ao Rayo, sí. Claro. Vos que non... De aí vai sair o nome do canal. Aí sí que vai salir. O señor Alex vaise desatender totalmente dos fillos. Vai ser un rapaz outra vez de 16 anos. Vai coller un litro de calimocho e a partir de aí que sea o que Dios quiera. Pero non, son un pai responsable. Eu vou a Balaídos, disfruto, as levo a casa e cando estén en casa eu saia, eu xa non... Empeza a clasificación. Ya non responde polos seus actos. Repatrianme a Logroño. Da que eu aquí, pero Deportado, sí, señor. coas millas fillas presentes non. Nin chucherías, atención. Pero pregunta a Abel, o outro día facendo a previa do partido, aí todos moraos a cervezas, eu coa botellita de auga aí. Qué dolor, qué dolor. Bueno, seguiremos sendo vos pais ou vos fillos. Intentarémoslo, por lo menos. Vémonos o sábado, si Dios quiere, ojalá, contentos, felices, con alzacuellos como e o sábado? borrachos. Perdón, o martes. Martes e logo o seguinte o domingo, o sea, sábado non pintará. No, sábado non sei por que dixen sábado, verdad. Pido disculpas, es que xa non me entero de nada. E domingo por qué? Xa están as fechas Sí, é domingo. da semana que vem, porque é unificada, non? Sí. Home, igual están, pero igual xa cambian. Deberían de agardar a que termine a xornada para ver que partidos adiantan e cales non. Bueno, pois que o poñan cando lle dé a puta gana. Non sei, a ver, eu escoitei que todavía non hai nada definitivo, non sei. Aquí pon domingo 19:00 todos. Pero Sí, logo e o Celta montou a festa esa tamén, sí. É verdad, hostia. O da festa non sei. Desde a mañá xa. Entón xa vou o sábado e engancho para o domingo. Bueno, hombre, bien lo sabe Dios. Vou o sábado, unha de dúas, ou me pillo ao hotel ou buscarei a alguén que me acolla, na máis. Porque igual No, pero igual, quer decir, como bon vilalbés amigo que é, igual lle teño que facer aí a Fou aí ahora que está vivindo cerca de Vigo, pois igual lle digo, sí, oye, está que en Vigo. Bueno, está en creo que andaba polo Morrazo, pero non sei exactamente en donde vivindo, pero por aí. Foi para o sitio logo. Sí. A xente Así escapa de Vilalba, Home, que non hai nada en Vilalba ahora. Home, como non vai escapar a xente de Vilalba se estuveron peleando o primeiro posto todo o ano e acaban cuartos. A ver. No, e aparte, pues, olha, quer decir, o equipo a UD, que é o teu equipo, que lle pasa a UD, perdón? Pasoulle por riba ao Villalbés, joder. Claro, entonces, traumas. Claro, pero de ir segundo todo o ano a quedar cuarto. Bueno, bastante ben o fan, a verdad que non hai nada que decir, un pouco como a Vilalba e tal, non é Ourense que é tan grande, o sea, bastante ben o fan ali, con todo. Ou bastante mal Ourense. Tamén. Que mira onde está a zona, sin ir máis longe. Ou Ponferrada. Que rollo temos, que barbaridade. É que podemos estar aquí hasta as 3 da mañá para non decir nada. É unha cousa fantástica e a vez tétrica se te levantas ás 6:30 da mañá como a fixen eu hoxe. Que teño unhos ollos xa que isto parece o día que celebrei o ascenso. E non digo nada de Alex. Cando durmas media hora. Aí está. Acosteime a 7:30 estaba en pé.
Bueno, pois vamos dormir a mona, tedes razón. Ora sí, despídome. Xa non admito máis palabras, siquiera. Boas noites, a la Celta, Forza León 14. Que é moi celtista. Apertas, chao, chao. Ai, mamá querida, que rollo temos. Marcho a dormir. Oye, Rick Pepinillo aguantou aquí como un condenado, E mira que nunca aguanta tanto. Pois, queridos amigos do diferido, solo teño unha solicitude para vos. Si chegastedes hasta aquí, se aguantastedes esta pedazo de turra, tendes que facerme un favor, con moita educación e respeto, decides que vades da parte desta canle e mandádelle un MD a Damián Rodríguez preguntándolle cuánto mide. É unha cuestión de estado. Necesitamos saber cuánto mide ese rapaz e que deixe de engañar ao mundo de tomarnos o pelo con que mide 1,80 m. Porque a mí non me vai engañar ese rapaz. Non me vai engañar. Polo tanto, por favor e gracias, Damián, oye, preguntan por aquí que cuánto mides, por favor, por favor. É todo o que vos pido. Gañou o Celta, seguirá gañando o Celta, con Damián Rodríguez no campo. Pechamos a enquisa cun 64% que prefire Europa League, por enriba do 36% que prefere a Conference. Súmome a ese 64% e súmome tamén a Antón, que iba a cenar. Por lo tanto, boas noites. Adiós. Aperta.